Pues ahora mismo. Boas tardes a todas as veciñas e veciños de Foz que nos siguen tamén por esta canle de YouTube. Recordamos que mañá se vai emitir este mesmo pleno por Radio Foz ás 8:30 en diferido. Gracias a todos os asistentes. Ten a palabra a secretaria. Alcalde, por favor, un momentín que nos estaba emitindo, un momentín. Vale. Que nos avisen, Estaba grabándose, pero non emitíndose. Un momentín, por favor. Dentro. Ahora. Boas tardes a todas as veciñas e veciños de Foz que nos seguides pola canle de YouTube. Darlle as gracias á Deputación de Lugo polo soporte. Gracias tamén a todos os asistentes por vir este pleno ordinario do mes de febreiro. Recordar que mañá en diferido tamén se pode seguir esta sesión plenaria ás 8:30 por Radio Foz. Ten a palabra a secretaria Mariluz. Boas tardes. Na parte resolutiva temos no punto 1 o expediente número 156/2001. Para aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno para a derogación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por ocupación de terreos de uso público local con mesas, cadeiras, tribunas, taboados e outros elementos análogos con finalidade lucrativa. Gracias, Mariluz. Traemos a este pleno esta proposta de derogación da ordenanza fiscal de ocupación de espacio público por mesas cadeiras, o que chamamos sempre pois a ordenanza fiscal das terrazas, non? Ocupan as terrazas o que pagan as terrazas por ocupar o espacio público. A verdade é que o sector da hostelería está sendo moi atacado pola crise económica derivada da COVID. Sabemos que seguimos todavía con peche, ainda que mañá a partir de mediodía pois xa poderán retomar a súa actividade. O que fixemos xa desde o Concello, desde o primeiro momento, é facer os deberes. Xa no mes de marzo do 2020, de novo, agora con este novo peche obligado do sector da hostelería, emitimos dous decretos, un 3 de febreiro deste mesmo mes, no que se eximía do pago de taxas por ocupación das terrazas durante o período de peche, tamén da taxa de recollida do lixo. Ese decreto de alcaldía ampliouse e o que traemos agora pois é unha medida fiscal de incentivo a este sector, aos locais que están a pasar moi mal, pois máis ampla, non? O que se trae aquí é derogar a taxa de ocupación de terrazas con esta derogación, que foi o medio máis efectivo que vimos cos servicios xurídicos do Concello, pois o que se deixa é de pagar durante ese período dun ano no que se compromete o Concello. Ao mesmo tempo, pois, procederase a redactar unha nova ordenanza fiscal. Isto parte tamén unha reclamación do sector. Mantivemos diversas reunións. De feito, pois, nunha reunión presencial o 3 de febreiro do 2021, no que estaba tamén o presidente da ACIA, distintos representantes pois, da hostelería local, pois comprometímonos a unha serie de medidas. Plan Impulsa Foz 2.0, dotado con 22.000 euros, o incremento do apoio económico do Concello á ACIA local, que se duplicaba esa aportación, tamén impulsar distintas medidas de incentivo, o que chamamos cultura na rúa, que ao final son actuacións, eventos culturais para promover, que creemos que é a medida máis efectiva, promover o consumo responsable, pero que a xente veña a Foz cando se pode, non? E que realmente consuma na hostelería, dotado con 80.000 euros, e incorporar o Concello a outras medidas que traduzcan pois, a Administración da Diputación e a FEGAM, non? Esta derogación da taxa de ocupación de terrazas é moi demandada, é unha das medidas principais. Creemos que estamos todos de acordo en que é moi necesaria neste momento. O período dun ano parecenos un período razonable de non cobro
pois para que poidan recuperar esa economía maltrecha que lles deixa eses peches obrigados. Bueno, traémolo a aprobación, esperemos que todos esteamos de acordo neste punto. Ten a palabra polo Partido Popular, Javier Jorge Castiñeira, esa palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Antes de nada, darlle a benvida a Mariluz, que tiñamos o placer de coñecela, e desexarlle moita sorte. Bueno, pois, como dice o alcalde, por parte do Partido Popular non podemos estar máis de acordo. A verdade é que isto xa debería estar feito moito antes, e os bares levan sufrindo prácticamente un ano desde marzo do ano 2020, en Foz tamén especialmente, non? Porque temos pois, unha economía pois, bastante adicada precisamente pois, ao verán, a toda a parte pois, máis concreta, a hostelería e demais, e, por lo tanto, bueno, pois, o sufrimento foi moi alto. Chega tarde, evidentemente, pero, bueno, pois, recapacitou, e a verdade é que, bueno, pois, neste caso, pois, nós estamos a favor deso. Os hosteleros pedírono, tuveron que chegar a decirlo pola prensa, eses titulares que vostede ben recorda, despois si é verdade que reaccionou, e a verdade é que, bueno, pois non quedaba outra. Foi moito tempo, dixeronlle durante moito tempo que abaixara, que quitara esa ordenanza de terrazas, vostede díxolles que non podía facelo, que non podía... É moi sencillo, trae aquí ao pleno e vai a ter o apoio de todos os grupos. Puido facer moito antes e, bueno, pois lamentamos que tiveran que expoñerse a estes hosteleros pois a ter que dicilo de forma públicamente, denunciar que o alcalde neste caso non nos apoiaba. Por lo tanto, entendemos que a medida pois era necesaria, era sencilla. Agora vamos a tardar un mes en expoñelo ao público e despois entra en vigor. Como vostede dice, cando toque, pois volveremos a reactivar o gallasen canto antes, que eso sería pois que todo vai mellor. Pero entendemos que non é suficiente, señor alcalde. De verdade, eu digo, nós estamos pedindo axudas directas do Concello. Os hosteleiros o que queren é pagar ahora mesmo as súas facturas. Non están pensando nesas campañas nin nesas cosas, porque non saben nin a capacidade que van a poder ter nos seus bares, non saben as limitacións que van a ter se vai haber unha ola ou non. Ahora teñen que pagar as facturas. E o que necesitan pois é subvencións, como está dando a Xunta de Galicia, xa vai pola segunda volta, e como están dando outros concellos, subvencións directas. Xa yo dixen, como fixo en Viveiro xa no ano 2020, Friol, un concello que non ten estacionalidade, que ten Foz 1.000 euros por establecemento, exactamente o mismo moi parecido tamén no Courel, por decir algo, non? Concellos pequenos nos que a hostelería pois, non ten un peso tan grande como en Foz. Eso é o que pide o Partido Popular. Podémolo facer, leva prácticamente pois, un ano sin facer festas, sin facer eventos, non se fixeron o Carme, non se fixo San Lorenzo, non se fixo a festa normanda, as Navidades, pois a medias non se fixo a festa do Chícaro, non se fixeron carnavales, o señor Faneo que está aquí non se fixeron eventos como o 4x4 que financiaba o Concello e que tiñan un custe, eventos de todo tipo. O Concello pois, ten que ter un remanente que precisamente pois, debe usar para iso que se usaba antes, que era pois, para activar a economía focense, pois agora pois, bueno, pois van a causar remanente, vamos a traer, ou vai a traer unhas contas que moi facilmente pois, vayan a traer un superávit, non? Evidentemente, eso é obvio. Por lo tanto, pois, bueno, benvido sexa, tarde, esperemos pois, que non quede aí e que canto antes se traigan as axudas directas, que eu creo que é o que lle queda agora mesmo por facer e que sería moi importante sacar pois, unha liña dese tipo similar a eses concellos. Gracias, Javier. Ten a palabra polo BNG, Iago Villamil. Iago. Ten que activar o audio. Perdón, boa tarde. Volvo a decir, grazas á Secretaría que nos permite continuar coa labor funcional do Pleno e que permite que podamos traer propostas como esta
que podíamos ter traído antes, pero fixéronse moitas outras cousas antes, como xa detallou o alcalde, entre outras facer consultas aos servicios xurídicos da propia Deputación, que foron os que nos foron dirixindo cara á decisión final, que é suspender unha taxa que é unha fonte de ingresos para o Concello en un momento no que o Concello non está precisamente sobrado de cartos. A continuación hai outro punto importante que vai supoñer unha declaración de ingresos para o Concello notable e que, ademais, contrasta radicalmente con unha actitude que é da responsable fundamental de que os hosteleiros estén na situación na que están. Os hosteleiros están pechados por decisión da Xunta de Galiza que impide a súa labor. Os hosteleiros non piden axudas, o que piden son indemnizacións porque non lles permiten realizar a súa tarefa, e a Xunta de Galiza dá créditos nunhas condicións leoninas na que as pérdidas teñen que ser do máis de 45% para que se podan acoller os hosteleiros, nas que agora veremos a ver canto se tarda en esta segunda quenda, pero en ningún caso a Xunta de Galiza baixa as taxas. É curioso que con este orzamento de 2021, que é o máis abultado da historia da Xunta, 11.600 millóns de euros, 11.600 millóns de euros, non fixo absolutamente ningunha modificación nas taxas. Non fixo ningunha, ou sí, fixo unha a última hora, tarde, mal e arrastro, na chamada Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, a Lei de Acompañamento dos Presupuestos, na que, di que sí, que pode rebaixar a taxa, o canon da auga, pode rebaixalo, pero cuidado, para conseguir as axudas que propoñían na primeira quenda de axudas había que ter unhas perdas do 45%, de máis do 45% demostradas, e non ter débedas coas administracións, algo bastante difícil dada a situación da hostelería. Pero para conseguir que o canon da auga se rebaixe ou que se quede exento de cumprimento, teñen que ter uns consumos de auga, leo literalmente, iguales ou inferiores ao 25% do consumo realizado no período de facturación anterior ao 5 de novembro de 2020. É dicir, que teñen que ter un consumo de menos do 75%. Nesta lei de acompañamento, sin embargo, sí que houve bonificacións para o sector do xogo, bonificacións da taxa fiscal do xogo. Aquí sí que utilizaron a taxa fiscal para bonificar a casinos e bingos, reducindo un 20% a taxa fiscal, e no caso das máquinas recreativas, un 30%. Cos orzamentos da Xunta fan estas maniobras que son de distracción e que, ao final, concellos máis ou menos pequenos, evidentemente Foce é ben máis grande que Friol, pero que ten outros problemas e que ten outras limitacións, e está facendo o esforzo que corresponde en canto a recaudación, que, despois de todo, é un ben para todos os veciños. Este esforzo creo que é razonable, é un esforzo que posiblemente podíamos ter traído antes, pero fixéronse moitas consultas legais para ver cal era a mellor maneira de traer isto pronto e eficazmente. Nos, por tanto, estamos a favor desta medida. Gracias, Iago. Ten a palabra Víctor Couto, de FOD Plataforma de Futuro. Víctor. Boa tarde, gracias. A verdade é que neste punto eu imaginaba que non iba a haber nada que debatir ao respecto, xa que creo que é algo que beneficia a todos os hoteleiros, pero xa vexo que ao final tirades por camiños que non levan a ningún lado. Empezades ao final, falamos da Xunta, falamos da Diputación, e intentades sacar valores fora, como xa se fixo no pleno pasado, e os calzos hosteleiros quedaron cansados xa de escoitar tanto debate necesario. É unha proposta, lógicamente, como dicía anteriormente o señor alcalde ou Javier, o señor Villamil, que é unha proposta que posiblemente pudera chegar antes, que iba a beneficiar a toda a hostelería, chegan igual ou seguramente tarde, xa que igual moitos bares ou restaurantes do noso concello igual xa non chegan a optar a este tipo de axudas. Respecto ao que se falaba de que se tiñan que recibir certas iniciacións ou axudas ben da Diputación, ben da Xunta, ben do Concello, eso eu creo que xa estamos todos ao día e ao corrente das axudas que poden recibir por parte da Xunta, neste caso que se comentaba, pero eu creo que xa se quedou bastante claro no pleno anterior que os hosteleiros eso xa o tenen claro, o que simplemente o que queren son axudas do seu concello.
cando nos momentos difíciles o necesitan. Estáse traballando neso, estámoslo vendo como nesta proposta, e agradecese que se vayan adiantando cousas. Simplemente o que quero decir é eso, que non se entre a valorar ou a tirar valor fora da nosa casa cando os hosteleiros que queren é precisamente a axuda do goberno que ten diante. Así que, por lo tanto, no respecto a este punto, lógicamente, vamos a estar a favor. Esperemos ter que estar a favor de máis propostas que se traigan respecto ao sector hostelería e do pequeno comercio que tan mal están a pasar. E o que sí que quería simplemente como anotación que me comentaban precisamente este sector de hosteleiros, falouse anteriormente dese programa 2.0 que iba destinados 20 algo mil euros para esa actuación. Ten certas dúbidas respecto a cando se vai empezar con este programa ou a eses fondos de si están xa destinados para iso, simplemente que se proceda, xa que están seguramente escoitando este acto plenario, que se explique ben ese punto da proposta. Moitas gracias. Gracias, Víctor. Ben, hai varias cousas. O de que chega tarde, bueno, hai concellos populares como Cervo que nos copiou exactamente, de derogación de tasas de ordenanza durante un ano. En canto anunciamos nós, anunciou un concello popular de aquí ben cerca, non hai que irse a Friol, Cervo. Efectivamente, fixemos moitas cousas. Fomos dos primeiros concellos, se non o primeiro da Mariña, en derogar as tasas, en non cobrar o lixo durante os períodos de peche, e volvímoslo reiterar. Fixemos actuacións durante o verán para traer clientes que ninguén fixo impulsando. Dedicámonos a ir local a local para flexibilizar o aumento das terrazas durante o verán, que vamos volver a facer este período estival. Creemos que é moi necesario intentar ampliar esa superficie cando sabemos que os aforos interiores están tan limitados e necesítase dese espacio fora. E vamos seguir traballando cos hosteleiros, estamos traballando con eles, con distintas reunións, para que ese programa, como preguntabas, Víctor, de impulso con distintas medidas, estámoslo desarrollando. Evidentemente, ahora estamos pechados e non podemos facer medidas, digamos, destinadas a atraer clientes cando os bares están pechados por decisión autonómica, están pechados por unha decisión tamén desde Santiago e, por certo, cando en Foz temos pouca incidencia en COVID, é recordar que xa en xullo nos criminalizaban con aqueles 3 bares de Burela que trouxeran o COVID a toda a comarca. No mes de xullo que sufrimos toda a comarca da Mariña, en concreto Foz, que con pouca incidencia sufrimos todos os peches habidos e por haber. Primeiro, cando o criterio era comarcal, despois, cando o criterio era autonómico, despois, cando era municipal, volvemos a sentirnos discriminados nese sentido, non? Desde logo que hai que estar cos hosteleiros, con todo o sector da hostelería, con todo o sector que está a sufrir a crise económica, que é moi dura, é moi difícil. Aquí chegame xente que perdeu o seu traballo, autónomos que non teñen posibilidade de desarrollar a súa actividade, e como ben decían compañeros, ben decía Iago neste sentido, a xente o que quere é traballar, e que non quere axudas directas. O que están pedindo é traballar. E tamén se requiren indemnizacións. Isto non é ninguna tontería. Cando falamos, Víctor, nese sentido de non estamos botando balos fora, senón poñendo o acento ou marcando quen ten as competencias. Eu volvo a repetir, neste pleno penso que vamos volver a falar das competencias. É moi importante que ten as competencias. E quen recibe fondos, porque os concellos non recibimos ningún fondo adicional para paliar o efecto do COVID. Javier, o portavoz do Partido Popular, indica que os concellos aforramos moito diñeiro polo COVID. Estou completamente en desacordo. Por certo, vimos tamén de instalar unha carpa aí no edificio do Sergas para que poidan facerse as probas PCR e as probas serolóxicas, as enfermeiras a cuberto, porque ahora mesmo tiñanse que mollar nun centro de saúde titularidade da Xunta de Galicia. Cousas como esas supoñen custos para concellos e volvemos a asumir competencias impropias, pero supoño que eso non interesa. Aquí sí que nos interesa neste plenario. E, por certo, somos moi respetuosos, e tamén o indicaba Iago, cos informes xurídicos. Levamos os pasos coa legalidade. E na seguinte
No seguinte punto da orde do día vamos ver as consecuencias que ten non pedir informes xurídicos e as consecuencias que ten para a economía dun concello. Vamos ver no seguinte punto da orde do día. Non vamos ter que esperar moito. E sí, solemos ser cautos e prudentes, moi cautos e moi prudentes co diñeiro público e moi escrupulosos. Eso vamos a seguir mantendo, pese a quen lle pese. E, desde logo, que estamos cos hosteleiros e buscando todas as fórmulas e traballando para as distintas medidas de incentivo día a día para que poder, sobre todo, que volva a normalidade, que a xente tamén confíe no consumo na hostelería e no comercio local, que son os nosos veciños e temos que incentivar ese consumo, un consumo responsable, acatando todas as medidas de seguridade. Por certo, outra coladera do Doga, agora coa policía local teremos que facer 2 visitas diarias aos bares a ver se cumplen as medidas. Tamén unha decisión máis do goberno autonómico, non? A parte de aos bares exigirse e poñer un código QR sin ningún tipo de formación, a ver como lles explicamos aos veciños para registrarse, un galimatía xurídico dun Doga que acaba de salir para que entre en vigor ás 0 horas de esta noite, non? Do día de mañá venres. Outra vez, un Doga a última hora e xa van demasiados. Estamos cansos desta forma de actuar. E de verdade que reaccionamos todo o máis rápido que podemos. Como autoridades sanitarias que somos, gracias á bendición tamén de Santiago, que me sinto encantado de ser autoridade sanitaria sin ningún tipo de formación nin experiencia en saúde pública. Tristemente, teño que ir adquirindo experiencia en xestionar problemas de saúde pública. E digo que non é nada grato, non é nada nin para nós, nin para os funcionarios públicos ter que reaccionar a dogas a última hora pola porta de atrás. Pero, bueno, seguimos considerando estas actuacións contra os concellos. Desde logo, esta non é forma de traballar, pero pensamos nos estaleiros e por iso traemos esta derogación da taxa aquí á aprobación do plenario. Ten a palabra polo Partido Popular, Javier Jorge Castilleira. Bueno, como se dice en términos futbolísticos, como dixo o señor Víctor, que tamén lle gusta o fútbol e aficionado, vostedes a botar balos fora e listo. Con falar da xunta, parece que xa lles chega. Además, presume de que fixo moitas cosas. Eu digolle que saia un pouco de foz. De verdade eu digo. Que saia un pouco de foz. E xa verá como os demais fixeron moito máis que fixo vostede en foz. De verdade eu digo. Mire, non sei o que fixeron outros, nin o que van a facer, pero no único sitio donde tuveron que salir os hostaleiros públicamente a chamarlle a atención ao alcalde para que fixese isto que vai facer agora foi en Foz. O sea, non foi en outro sitio. Eu non vin aos hostaleiros de Cervo facer o que fixeron en Foz. Non vin aos hostaleiros de Burela, de Ribadeo, de Viveiro, de ningún sitio de Lugo facer o que fixeron os de Foz. Eu tuveron que facer. E mire, derogar esta ordenanza de taxas é moito máis sencillo, non hai que andar buscando tanto, señor xurídicamente, señor Villamil, é moito máis sencillo que o decreto que fixeron vostedes para condonar a basura e para condonar tal, que ese sí que é moito máis delicado, porque aí sí que é moi difícil non cobrar unha taxa que sí está establecida. O que tiñan que haber feito antes é precisamente isto. Primeiro, derogar a taxa e despois xa non se pode cobrar. Despois, ao non haber taxa, xa non se pode cobrar. Eso sí que é moito máis sencillo, pero vostedes fixeron totalmente ao revés. Cal que, bueno, buscar unha solución, pero isto era o que había que haber feito antes. Non vou aburrir coa Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está dando axudas directas, señor Villamil, está dando créditos tamén a que nos pide, que igual prefire aquí créditos que axudas, tamén pode ter as axudas, pero está dando axudas directas. 86 millóns de euros na primeira fase e agora 75 millóns de euros. Algúns deles, focenses, xa o cobraron. Se vostede lle pregunta e fala coa hostelería, pois xa lle dirán que moitos deles xa cobraron. E xa tenen solicitada a segunda. Do resto, pois, bueno, vostede busque e rebusque, eu creo que se está actuando ben. O resto de administracións, pois, hai moitos planes, xa acabamos de ver a do Estado, non? Que parece ser que vai a sacar 11.000 millóns de euros. A hostelería pide xa, só a hostelería, non o sector do turismo, senón só a hostelería pide 12.000, bueno, 11.000 millóns de euros, non sabemos ainda como se van a
a dar nin cando. A Diputación tamén anunciou un plan sin axudas directas, tampouco sabemos cando van a ser efectivas. É claro que necesitan pagar as facturas, señor alcalde, necesitan traballar, evidentemente, pero ahora algún non vai poder nin traballar porque non vai poder nin abrir, porque non pode pagar as facturas, necesitan esas axudas. Unha cousa non quita a outra. Despois, pois, bueno, as decisións que tuvo que tomar a autoridade sanitaria, bueno, pois, se se tomaron foi pois, baixo un comité de expertos real de máis de 34 expertos, entendo que, bueno, pois, igual que en outras autonomías, pois se foron tomando en decisión en base pois a seguridade sanitaria. Temos aquí un médico e a verdade é que, bueno, pois entendo que a presión hospitalaria é que marca todas esas decisións, e, bueno, a prova é que, bueno, pois, cerrando a hostelería baixase a incidencia, non polo efecto que teñan os bares, senón porque é o primeiro efecto que se fai para reducir a vida social. E, polo tanto, pois, bueno, a partir de aí pois, baixan os contagios. Esa é unha desgracia, e así se fai en todos os países, se fixo en todos os países. O que hai que facer é indemnizar, é darlle axudas a toda esa xente que tuvo parada e que vai pois, volver a ter que abrir, pero que non garantiza de que, bueno, pois, en Semana Santa veña unha cuarta vaga e haxa que volver a facer o mesmo, con responsabilidade, pero tamén pagando e tendo axudas. Vostedes o que tiñan que facer pois é dar esas axudas directas, pero bueno, eso queda para outro debate, como dixo o señor Víctor, e hoxe pois ben vido seña esa derogación que era sencillísima, que era citarnos ao pleno, traelo ao pleno e aprobalo, e despois esperar un mes e publicalo. Non fai falta ningún informe super xurídico, señor Villamil, porque non é tanta cousa. Eso que lle levan dicindo aos hosteleros, pero eso non é certo. Isto podía non haber feito hai un ano perfectamente, e non se fixo. E, polo tanto, bueno, tuveron que fazer outras cousas que tenen moita máis inseguridade xurídica que esta mesma. En fin, gracias, Javier. Ten a palabra Iago Villamil polo BNG. Ten que activar o micro. Toco. Perdón, pero non o toco nunca, non sei exactamente o que fago, disculpade. Digo que co máximo respeto para Víctor e para os ointes por estendernos un pouco máis no debate. Eu creo que o debate sí que interesa, pero vou ser moi breve, porque sí que sabe que lle teño máximo respeto ao que dixo o señor Couto. Ben, o do balóns fora é que isto non é un xogo, é que non estamos xogando, é que estamos falando dos cartos dos focegos. O de que non fai falta ningún informe xurídico non xa se nota que o señor Jorge vai sempre polo atallo, saltándose toda a legalidade e despois eso trae consecuencias. O de que non hai protestas, bueno, precisamente onte, día de Rosalía, por certo, toda a hostelería de Galiza saleu á rúa a protestar porque están absolutamente en desacordo coa actitude da Xunta de Galiza, o que lles fixo durante todo este tempo, co que lles está preparando con estas novas medidas que leva insinuando toda a semana e que hoxe publicou, como recordaba ben o alcalde, e, por tanto, que non hai protestas é moito decir, señor Jorge. Hai que ser bastante, bueno, cando menos, non certo ou non acertado na valoración das protestas, de quen as fai e de cando as fai e de contra quen as fai, porque volvendo o que mezcla outra vez términos, indemnización e axudas non é o mismo, aínda que sean cartos igual. A indemnización é o resultado dunha decisión gubernamental que impide o desenrolo dunha tarefa para que estaba autorizado. Outra cousa que fora unha multa. Estaban autorizados, impídese por as circunstancias que fora, pero mire co que fixo algún outro goberno en Europa. Hasta o 75% das perdas acreditadas polos comercios en axudas, en indemnizacións, perdón, volvo a confundirme, en indemnizacións directas, hasta o 75%. Eso é unha actitude dun goberno responsable. Claro, 11.000 millóns de euros que vai poñer o Estado, pero que ese é o orzamento de toda a Xunta de Galiza. É que o orzamento do Concello de Foz ahora mismo ten un 8% menos porque se vai a dedicar a esas medidas que vostede considera superfluas e innecesarias, e a Xunta non dedica máis do 0,5% a axudas á hostelería. Bueno, pois a nós parecenos relevante suliñar isto porque as entidades locais están cargando cunha carga
absolutamente descomunal de tarefas. A parte das que xa mencionou o alcalde, tamén están as desinfeccións COVID dos centros de ensino. E tamén están outras que nos terá preparados, porque con esta descarga periódica que fai de responsabilidades e de gasto a Xunta de Galiza, pois probablemente os concellos acabarán asumindo absolutamente todo tipo de tarefas que son impropias. E nada máis, disculpe, señor Couto, pero creo que paga a pena explicar con detalle as consecuencias de algunhas accións e os motivos polos que se é cauto, precavido, para tomar outras. Gracias, Iago. Ten a palabra Víctor Couto, por Plataforma de Futuro. Primeiro agradecer a Iago as palabras. Nada, pouco máis que engadir ao respecto, porque eu creo que xa se nos está indo un pouco da proposta real que estábamos comentando. Simplemente eso, que oxalá vayan salindo máis cousas adiante como esta que beneficien aos nosos veciños. Eso, eu espero que estas cousas, estas axudas que se fagan máis a menudo a parte do noso goberno, que sabemos que, lógicamente, hai moitos cartos destinados a outras cousas, pero vamos ver, por exemplo, no seguinte punto, como ben comentabades antes, que tamén hai certos cartos que se tiran. Entón, eu creo que debemos valorar todo en consecuencia coa situación que estamos a vivir e sacar máis cousas productivas para os nosos veciños. Moitas gracias. Gracias, Víctor. Seguiremos traballando. Tamén recordar que vamos flexibilizar esa implantación de terrazas durante o verán cando necesiten. Procedemos á votación desta proposta. Votos a favor. Ben, queda aprobada, secretaria, por unanimidade. Segundo punto, expediente número 146/2021. A aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno para a aprobación da modificación de crédito número 9/2021 na modalidade de crédito extraordinario número 1/2021. Gracias, Mariluz. Bueno, traemos aquí un expediente de modificación de crédito, un crédito extraordinario. Hai que explicarlle aos veciños este crédito no que consiste. Ten un importe moi elevado, son 1.144.965,51 euros, o que se trae aquí a aprobación. Máis de 1.100.000 euros con cargo ao remanente de tesorería. Isto hai que remarcalo, que con cargo ao remanente de tesorería, algún partido político dirá que é gracias á boa xestión. Eu sempre discrepo desto porque penso que unha boa xestión é gastar todo o diñeiro en invertir en infraestructuras e quedarse con pouco diñeiro no banco. Pero, habendo esta disponibilidade orzamentaria de máis de 1.100.000 euros, pois traese ao remanente con cual non temos que tirar do presuposto e non se ven comprometidos nin os gastos correntes nin as inversións. Este crédito de máis de 1.100.000 euros servirá para pagar unha diferencia entre o custe do servicio da auga e o que pagan os veciños. Digamos que hai un déficit de recaudación, digamos que se recauda de menos no servicio da auga, que non se recauda todo o que custa ese servicio e hai que resolver un desequilibrio económico coa concesionaria, con Gestal. Neste sentido, incorpórase este crédito de máis de 1.100.000 euros para pagar o desequilibrio entre xuño do 16 e xuño do ano 20. Ben, isto ben derivado dunha sentencia do ano 16. Nesa sentencia facíase referencia a un acordo plenario do ano 14, no que se aprobaba definitivamente unha fórmula de revisión de precios con os determinados coeficientes. En base a esa fórmula de revisión de precios está confirmada na sentencia do 16, se trae esta incorporación de crédito para abonar esa diferencia de custo.
Entendo que ao ser en base a unha sentencia xudicial, algo que marca o xuiz que hai que abonar, cálculo feito con asesoría externa e refrendado e se crédito tamén polos servicios municipais, pois creo que corresponde aprobalo por todos os grupos do plenario e, ademais, ao ser con cargo a fondos do remanente non se ve comprometido o orzamento, pois, digamos, non supón un perxuicio directo para os servicios que presta o Concello a todas as veciñas e veciños de Foz. Ben, ten a palabra polo Partido Popular Javier Jorge Castilleira. Gracias, señor alcalde. A ver, vostede non sei onde estaba no ano 11. Eu daquela chegaba para ser alcalde, naquel momento atopeime con unhas débedas que plantexaba a propia empresa concesionaria. A empresa concesionaria que fora prorrogada no ano 2007 polo goberno socialista, daquela en minoría e maioría antes xusto das eleccións municipais. Hai que recordar que xa fora prorrogado tamén por outro goberno socialista no ano 1997 por outros 10 anos, un contrato que fora por 5. O sea, un contrato de 5 prorrogouse sin haber concurso por Partido Socialista 10 anos e despois prorrogouse outra vez 10 anos máis sin haber concurso no ano 2007. Nesa prórroga, señor alcalde, é onde xa figuraba a fórmula. Unha fórmula que era unha actualización de precios. En vez de actualizar os precios do servicio co IPC, pois facíase cunha fórmula máis exacta que ademais usan prácticamente todas as concesións. Pero a fórmula existía. A empresa o que dixo, oiga, actualicen os precios porque senón, en vez de actualizar o precio e pagar os usuarios, van a ter que pagalo o Concello despois. Evidentemente, nós o que fixemos, pois efectivamente, foi en base a esa fórmula tratar de levar as actualizacións. Votouse en contra polo que fora naquel momento alcalde, que era portavoz do Partido Socialista e que firmara o contrato anterior, o señor Rivera, votouse en contra tamén por Unifoz no seu momento, que fora tamén teniente de alcalde, o señor Cancio, votouse en contra tamén polo BNG. Quedaron as actualizacións fora. A partir de aí empezan as débedas. Cales eran as cousas que pedía daquela a oposición? Bueno, pois hai que a fórmula, pois hai que desarrollala. Os técnicos do Concello non eran capaces de desarrollar esa fórmula e, efectivamente, contratouse un técnico que traballa aínda hoxe externamente neste Concello, que vostede coñece, que é o señor Ferreiro, e desarrollou a fórmula. Unha fórmula que lle valía a Gestagua, que nos valía a todos, e ao final, pois, bueno, o bon é que, ou o malo neste caso, é que tampouco, despois de querer levar as actualizacións, tampouco se quixo levar. Esa é a circunstancia, e foron votando en contra desas actualizacións e veu pasando o que o dixen. E xa, evidentemente, pois, houve unha sentencia porque Gestagua pois acabou dicindo, oiga, a ver, ustedes non actualizan os precios e nosotros pois, non nos vamos a quedar con esta débeda. Eso é o que pasou. Evidentemente, a sentencia favorable para Gestagua, empezamos a pagar no ano 2016, 1,3 millóns de euros. Ahora tócalle, do ano 16 ao ano 20, pagar a vostede. Que pasa? Que, bueno, pues, evidentemente, os responsables foron os que dixeron que non. Pero é que, ademais, hai unha cousa, se é que Gestagua ofrecíase precisamente a que, se actualizaban as actualizacións, non reclamar os intereses de toda esa débeda. Ahora van a pagar intereses, como pagamos nosotros, precisamente pois por non actualizar a taxa da auga. Por lo tanto, esa é a realidade. Ahora, pois, bueno, pois tocalles pagar os platos rotos que vostedes mesmos romperon. Non hai outra historia. Por lo tanto, pues bueno, nós vamos a estar a favor de pagar porque así. E, además, non hai ningún xurídico que non diga que non haxa que actualizar esa taxa e que esa fórmula pues, non era correcta. Esa fórmula era correcta, había que desarrollala, estaba no contrato, o contrato que foi prorrogado 2 veces. Evidentemente, os que dicen os xuristas é que sí que tenen moitas máis dudas esas 2 prórrogas dun contrato de 5, unha prórroga de 20 anos,
sin pasar por ningún tipo de concurso nin concurrencia, pois evidentemente aí sí que había pois, as súas dudas. Ora, de desarrollar a fórmula, ninguna. Ademais, todos os xurídicos pois, nos daban a razón nese sentido. Hai que actualizar os precios. Non o fixeron, votaron en contra e agora pois, temos que pagar isto. E se vostedes non o fan, porque o tenen que actualizar, porque houve un momento que lles deu por dicir que iban municipalizar o servicio de auga, bueno, levan 2 anos no goberno, nin fixeron unha cousa, nin fixeron outra. O contrato está caducado desde en decembro do ano 2017, intentou sacar ese concurso, tamén se botaron atrás os pregos e, polo tanto, pois está todo no aire. Contratamos unha consultora, Eptisa tuvo parado aí durante uns meses, vostede non chamou, ele non sabía nin que facer, agora parece que volveu a coller outra vez a historia, o conta que estamos aínda sin actualizar. Nin o contrato, nin a concesión, e sin municipalizar o servicio, que prometía naquele momento, está de testigo o señor Linares, que era un dos que o pedía, nin se municipalizou, como pedía o PSOE, o señor Linares, naquelas xuntas de portavoces, nin como pedía tamén o BNG durante moitos anos, non, municipalizar o servicio. Bueno, agora parece ser que van a seguir coa concesión, saquen a canto antes, porque senón vamos seguir acumulando débeda desde o ano 20, do ano 21, e cada ano pois, son ao redor casi 200.000 euros. Ese é o que pasou, e, bueno, pois agora toca pagar a vostedes, como decíamos antes, os pratos rotos que vostedes mesmos romperon por non haber feito caso do que eu lles decía. Gracias, Javier. Curioso que en 2 anos queramos resolver todos os problemas de FAI nas últimas 2 legislaturas dos 8. Ten a palabra Iago Villamil polo BNG. Gracias, alcalde. Bueno, vou tratar de tamén ser breve, pero sí que paga pena co abultado do que vamos ter que abonar, facer un pouco de memoria e, sobre todo, desmentir a desmemoria interesada do señor Jorge. No ano 97, cando se prorroga por primeira vez, o PP vota a favor. E no ano 2007, cando o goberno do PSOE está en minoría e pode decidir outra cousa, o PP abstense da prórroga. Por tanto, algo de papel nas prórrogas sucesivas tamén ten o PP. Esta é unha historia, bueno, pois, coñecida. Hai empresas que exixen todos os seus dereitos, pero nunca están dispostas a, bueno, pois a facer frente ás súas obrigas. Durante todo este tempo, a taxa non se actualizou, co voto en contra, cando menos, do BNG, precisamente porque a empresa nunca xustificaba a realización das obras de mellora a que estaba suxeita polo contrato. Aportaba na documentación feito. Bueno, pois eu tamén podo decir que está a autovía da Costa feita e hasta Viveiro vamos por autoestrada ida e volta, pero non é certo. Non se acreditou en ningún caso. O BNG decía que non estaba acreditado. Os servicios de Secretaría de Intervención decía que non estaba acreditado, pero decía tamén o PP, porque o PP no ano 2007, cando gobernaba o PSOE, tampouco actualizou as taxas, cos mesmos argumentos. Daquela era outra cousa, era outro motivo, pero non actualizou as taxas no ano 2007. Bueno, despois, claro, cando hai esta discrepancia, entra en debate digamos que un árbitro, o xuiz. E o xuiz empeza a traballar e atópase con que a empresa ten o millor aliado no Concello, porque, bueno, convoca ese pleno do ano 2014 no que se fai un trámite que aparentemente non ten moita trascendencia. Teño aquí a acta no que dice que é unha aclaración de acordo co informe solicitado da fórmula de cobro da taxa da auga de depuración, que a magistrada recolle na sentencia como un xeito de aceptación das taxas e, por tanto, a empresa ten o camiño aberto para poder continuar o procedimento e, ademais, telas todas consigo para gañar o procedimento legal. E o alcalde sabía que convocando o alcalde daquela, o señor Jorge, que convocando ese punto no orden do día do ano 2014, estaba dándolle munición á empresa. Pegouse 1, 2 e 5 tiros nas pernas, pero nas pernas do Concello de Foz, porque fixo que se pagara por primeira vez no ano 16 e vai facer que se pague por segunda vez no ano 2020, todo porque, mentras por un lado decía defender os intereses do Concello con unha asesoría con un corpo xurídico contratado ad hoc, por outra banda, facía o xogo á empresa convocando este pleno, incluindo este punto na orden do día, que é a magistrada
que finalmente recoñece que hai que facer unha execución forzosa en virtude desta sentencia e que con esa convocatoria de pleno prácticamente deixábanos completamente desarmados. Por tanto, na prórroga está implicado o PP, na execución da sentencia está implicado o PP porque deulle todas as municións, todas as ferramentas para que a empresa tuera todas as de gañar no pleito. Evidentemente, os que votamos en contra da actualización das taxas seguimos defendendo que non hai argumentos máis que a palabra da empresa de que as obras de mellora ás que estaba obrigada están feitas. A vista temos que as roturas periódicas da conducción de abastecemento de agua non debe ser tan real o que di a empresa, posto que é evidente que as melloras e as actualizacións e o mantemento non están tan ao día como presume a empresa. Ahora mismo a empresa ten todo na mão para continuar exixindo que se actualice a taxa porque o PP de Foz deulle toda a munición. Gracias, Iago. Ten a palabra Víctor Couto, por Foz Plataforma de Futuro. Gracias. Pois, como ben falabades todos, este é un tema que xa ven de lonxe. Falábamos ao principio que ven cerca do ano 2007, creo recordar que se ven acumulando unha deuda constante pola falta de actualización das tarifas. Anteriormente foi nun goberno do PSOE, posteriormente, como ben falades, no goberno de Javier, pero ao final estamos pasando distintos gobernos, distintos partidos, e o problema sigue aí. Hai 3 ou 4 anos, creo recordar, como ben decía antes Javier, perdese unha demanda similar, eu houve que pagar a empresa rondaba o 1.300.000 euros. Agora, outro tanto do mesmo. Porque aquí teño unha dúbida, que espero que me conteste o señor alcalde, neste caso, que traise a aprobación plenaria 1.100.000 algo mil euros. Pero realmente é o total da cantidade que aprobou o xuiz que se debe a esa empresa? Porque eu creo que non. Entón, eu non sei cal é o motivo de traer hoxe a pleno esta aprobación cando realmente ainda vai faltar outra parte. Imagino que a idea sea seguir perdendo cartos, esperar a unha segunda demanda desta empresa e despois ter que pagar a cuantía restante macos intereses que esta xenere. E precisamente, como ben falábamos antes no sector da hostelería, non estamos en época precisamente de tirar os cartos. Entón espero que se fagan as cousas ben e se proceda a arreglar este tema canto antes. Hai uns anos, precisamente, falábamos antes, dicía o Iago, o PP trouxe unha proposta similar á sesión plenaria, que non saiu adiante. Alégrame ver que crin escoitar que neste caso van estar a favor. Entón, gústame ver que señan coherentes coas súas propostas. Por a nosa parte, mentre non se traiga a pleno esa actualización tan necesaria que necesita o noso Concello para non seguir xerando esa deuda continua de cartos pola falta de xestión, vamos a absternos. Tamén falábamos antes, no seu momento, de que a empresa podía non ser realista coas cousas que se está a facer, pero tamén esta empresa está aí esperando por unhas condicións ou a que salga a concurso esa xestión, porque precisamente a parte desa deuda que hai tamén seguimos a día de hoxe esperando por esa xestión que tanto necesita o noso Concello. Seña municipal, como no seu caso se falou, ou siga privatizada como se está facendo. Entón, eu creo que é un pouco, máis que problema de uns ou problema de outros, o que temos que buscar é actualizarse canto antes, actualizar as tarifas, sacar a concurso esta xestión e evitar seguir xerando esa deuda continua que ao final non estamos falando de 10 euros, estamos falando de millóns de euros que lle costa ao Concello cada X anos. Moitas gracias. Gracias, Víctor. Bueno, eu aquí teño apuntadas varias cousas. Os cálculos, non sei se os repasaches,
calculaches os coeficientes para indicar que non estaban ben feitos. Fixo un asesor externo contratado polo Concello de Foz en base á fórmula que refrendou o xuiz, agora falaremos desa fórmula e desa sentencia. Eses cálculos teñen unha serie de coeficientes. Nós o que estamos aquí é para defender os intereses do Concello de Foz. Iso significa ser moi escrupulosos co diñeiro público. Quero explicar aquí que a reclamación da empresa é maior en base a que aplica un coeficiente de actualización do salario dos traballadores en base ao salario mínimo interprofesional. Salario mínimo que non lle afecta á empresa. O que fixo o técnico contratado polo Concello é calcular ese coeficiente de actualización de salarios, que non define se é salario mínimo interprofesional ou outro tipo de salarios, esa actualización de salario en base ao aumento que tivo o convenio que aplica á empresa, o coste real que lle supón á empresa, esa actualización de salarios. Co cual, somos moi escrupulosos co diñeiro público. Que significa isto? Que o Concello, facendo o traballo, este traballo, suponlle de inicio un aforro de 30 euros por cada veciño. Por cada veciño. Eu o que diga un ou diga outro non mo creo, hasta que non se refrende e se faiga un cálculo desde o municipio, que é quen ten que defender os intereses de todos. Aquí non defendemos ningún interés particular, de ningún tipo. Ao respecto das, incluso tamén lín en prensa, faltoulle falar de José María Neira, de volver o portavoz do Partido Popular e volver a tempos retroactivos, ou do gobernador civil cando había, da provincia, ou outros tempos. Os problemas, parece que durante a súa xestión os problemas eran heredados e agora os problemas son nosos en 2 anos que levamos de xestión municipal. Parece que eses 8 anos que pasaron, non sei que lle tocou realmente xestionar. Eu aquí o que pido é honestidade. O que pido é honestidade. Igual é unha palabra con moitas sílabas, moi longa, e non a consideran, pero eu pido honestidade. E hai un documento, unha sentencia judicial, e hai o que dice o señor xuiz. E o que dice o señor xuiz, e o que dicen as actas dos plenos, é que vostede, señor Javier Jorge Castiñeira, vostede levou a unha comisión de asuntos preparatorios do pleno no ano 2014, indicando de urxencia, sin ningún tipo de informe xurídico previo, que se iba a contratar un asesor para aprobar esa fórmula e que o iban levar ao pleno, e que despois se poñería a disposición dos grupos municipais. Eso está nas actas, eso non o digo eu, eso dicen as actas da sesión plenaria que teño aquí ao meu lado. Entonces, vostedes aproban, levan a aprobación unha fórmula nese pleno e despois pleitean contra a aplicación desa mesma fórmula que vostedes aprobaron. Primeiro, levan a aprobación e despois pleitean contra a aplicación desa fórmula, porque vostedes contratan uns abogados para que indiquen que esa fórmula non é válida. Non é válida. Eu o que me pregunto é se ese xuicio era unha cortina de fume para lavar algunha imaxe política ou para que servía ese xuicio. Porque o xuiz o que indica na súa sentencia judicial, o xuiz Marcos Amboaje López, magistrado juez del Juzgado de lo Contencioso Administrativo número 2 de Lugo, sentencia número 131/2016, o que indica o xuiz é que merece ser destacada la incoherencia de la contestación a la demanda con la documentación emanada del propio Concello de Foz. O que ven a decir o xuiz é que, primeiro vostede aproba unha fórmula e despois pleitea contra a aplicación desa fórmula. Incoherencia do Concello de Foz, que nos fixo tamén perder ese diñeiro de defensa. Ese diñeiro de defensa que non sabemos por que motivo o levou a cabo pleitear contra unha fórmula que previamente levou vostede a aprobación. E eses informes xurídicos que vostedes desbota e que nós somos coherentes e levamos os pasos que hai que dar son moi importantes porque despois derivan nestas responsabilidades. Despois derivan nunha sentencia judicial que lle costa diñeiro a todos as veciñas e veciños de Foz.
e ainda que haxa un desequilibrio económico, podía non ser desa índole. Evidentemente, gustaríanos aprobar dunha vez os precios da auga e que non houbera ese desequilibrio e que non haxa ese desfase entre o custo real, que ademais é o que debe ser. En eso estamos traballando e para iso tamén fixemos moitos pasos previos, pero a verdade é que vostedes non deixaron nada fácil o Concello, por certo, tivemos que pagar tamén nós, no mes de febreiro, as expropiacións do paseo de Malates que quedaron 8 anos pois sen abonar, non? Outra tarefa máis que nos tocou. Pero, bueno, botará vostede a culpa ao alcalde anterior, vostede durante os 8 anos non o considerou oportuno abonar esas expropiacións. Pero, bueno, eso entrará noutro debate, tampouco entra no debate de Gestagua, pero sí que as obras teñen consecuencias. Sí que non pedir informes xurídicos ten consecuencias. As consecuencias son estas. E as consecuencias do ano 14, que dice, que non digo eu, nin dice Rivera, nin dice o señor Cancio, como dixo vostede nunha nota de prensa, nin dice vostede, nin dice ningún portavoz, dice o señor xuiz na sentencia, e refírese a ese acordo plenario que levou vostede á aprobación no ano 2014. Eso sí que creo que ten vostede responsabilidade. Vostede niso sí que ten responsabilidade. Así que non eluda a súa responsabilidade. Ten a palabra polo Partido Popular, Javier Jorge Castilleira. Moitas gracias, señor alcalde. Tengo que dicir, dame vergonza escoitalo. De verdad que me dá vergonza e non crieu que fora capaz de tergiversar a realidade da forma que o fai. Deberíalle dar vergonza. Mire, a diferencia entre vostede e eu é que eu estaba en minoría e vostedes están en maioría. Cando eu intentaba aprobar unha actualización dunha ordenanza, votábase en contra. Cando se intentaba actualizar unha fórmula, votábase en contra. Esa fórmula actualizouse a petición precisamente do Pleno. Que o tiña que facer un técnico municipal e non soupo, encargouse un técnico. Non sei quen lle actualizou agora vostede eses datos, porque ten razón o señor Couto. A sentencia do ano 16 ata agora non está cuantificado. Como cuantificaron a deuda? Pois coa mesma fórmula, exactamente a mesma fórmula, que había que desarrollar e que estaba aprobada no ano 2007, que iba coa oferta da concesionaria. Daí ven o problema. No ano 2007 acéptase que hai unha fórmula de actualización que hai que desarrollala en base a uns índices bastante complexos. Como os compañeiros técnicos municipales non sabían desarrollala, encargouse a un técnico. Esa é a única circunstancia. Evidentemente, cando se foi ao xuicio xa se sabía que se iba a perder, o decían todos os xurídicos, os secretarios e todos os xurídicos, porque a fórmula de actualización estaba aprobada nese contrato que firmou o señor Rivera no ano 2007, esa prórroga con Gestagua. Esa é a realidade. Sabe quen defendeu ese xuicio que xa sabíamos que íbamos a perder e que estábamos precisamente intentando que non se fora a xuicio actualizar canto antes a fórmula? Para iso se levou para non pagar despois intereses, que esa é a única realidade. Esa é a única realidade. Quen levou o xuicio? Os abogados da Diputación de Lugo. Pero vostede de que fala? Vostede que insinúa? Vostede lle vou dicir, o sea, ten ideas de neno pequeno, de verdade, eu digo, o sea, que veña ahora aquí, despois de todo este tempo, a vir aquí a decir cousas que non ten nin absolutamente idea. Todo isto que foi ao pleno, o sea, está escrito, e hai avales xurídicos de todas as decisións que se tomaron, e tomáronse sempre precisamente para non pagar a débeda, para actualizar ano a ano as tarifas, que ao final eran igual 20 céntimos, máis ou menos o que lle tocaba a cada usuario. Era o único que había que facer. Pero claro, para iso había que ter maioría. Eu non tiña maioría, o Partido Popular votaba a favor, desde o ano 11, o ano 12, así estivemos votando a favor, e vostedes votaban en contra, a sabiendas de que tal. Despois, no ano 2017, xa lle lo dixemos, a solución, señor Couto, a solución é sacar un novo concurso. Nosotros, no ano 2007, podíamos prorrogarlle o contrato como fixo o señor Rivera, sin concurso ningún, sin concurrencia ninguna, pero non fixemos, sacamos un concurso.
levamos unhas bases ás xuntas de portavoces, contratamos unha consultora. Sabe o FOZ Plataforma de Futuro que estaba a favor deses pregos. Terminando. Home, vostede leva falando todo o pleno, deixeme rematar, anda. O que fixemos era sacar un concurso novo. Daquela, o PSOE querían municipalizar e o BNG tamén votaron en contra e non se puido sacar o concurso. Pero a única solución para que pare isto é sacar un concurso novo ou municipalizar os servicios xa, que o tenen na mão, además era unha intención que tiñan PSOE e BNG. Do resto, señor Villamil, son milongas e contos chinos seus. Contos chinos seus, a única historia. O Partido Popular intentou actualizar sempre os precios. E, ademais, en contra tamén de Gestagua, que traía as súas contas, e nosotros tiñamos as nosas. E o señor Ferreiro, non sei quen foi, alcalde, igual me pode dicir, que técnico lle fixo as contas agora. Daquela foi o señor Ferreiro, que traballa para vostedes aínda agora. Non sei quen lle lo fixo, se o mismo técnico, entón, bueno, me están dicindo que lle está facendo o mismo técnico as contas que me fixo a min. Porque son a realidade. Evidentemente, o xuicio perdeuse porque estaba no contrato que había que actualizar e non se actualizaron, porque o Partido Socialista e o BNG votaban en contra. Iso é a realidade, non hai outra. Agora ben, agora fastidielles pagar, pero claro, quedaron cartos, quedaron 4 millóns de euros, agora van a poder pagar, e cando os paguei eu, tuve que pagar os cartos das licencias que vostedes cobraron, 1 millón de euros, 1.500.000 euros de facturas de proveedores que quedaron sin pagar do ano 9 e do ano 10, a débeda de 1.900.000 euros bancaria que paguei, claro, efectivamente, pero daquela estaba sin cartos, agora vostede ten cartos. Ten cartos porque se fixo unha boa gestión. Ben, gracias. Mire, simplemente unha aclaración do que dixeches. Indicabas que os abogados que defender ao Concello era a Deputación de Lugo. Foron del Falosa abogados. Ni siquiera sabemos os abogados que defenderan nese momento tan especificado na sentencia judicial. Ten a palabra Iago Villamil polo BNG. Gracias, alcalde. A verdade é que a osadía e o despropósito do señor Jorge non ten límites. Agora chamou milonguero o xuiz magistrado que é o que di que o responsable de que o pleito non fora adiante e de que a sentencia fora tan clara e de que tuvera tan claro o señor Jorge, evidentemente, que iba a perder era a aprobación dese pleno de 2014, no que, por certo, o BNG votou en contra, precisamente porque non existían suficientes garantías xurídicas e non entendía o BNG por que se traía a pleno e por que se trouxera antes a Xunta de Portavoces urxente esa suposta actualización, sendo como era que estábamos en pleno pleito coa empresa. Bueno, hai unha evidencia incontestable e é que non houbo durante todo este tempo informes económico-financeiros que amosaran o desequilibrio económico polo que a empresa pretendía subir as taxas. Agora, como o pleno do Concello, en este caso, aceptou como válido que se tiñan que subir as taxas, pois o xuízo que di é que, posto que está aceptado, non hai posibilidade de que o Concello agora diga o contrario. É tan sencillo e tan simple, aínda que ao alcalde lle parece unha milonga, como que non se fixo o debido para defender os intereses do Concello de Foz. E así queda na sentencia do magistrado xuiz. Nos, evidentemente, daquela, agora e sempre vamos defender a legalidade e, evidentemente, unha sentencia que de obligado cumprimento executivo vamos a votar a favor, como votamos tamén a sentencia anterior. Pero non pode decir que o PP non é o principal responsable desta situación, independientemente de como califique a quen dicta a sentencia. Gracias, Iago. Ten a palabra Víctor, de FOZ Plataforma de Futuro. Nada, simplemente añadir que, lógicamente, como ben dicía a miña resposta, sí que estamos aquí para millar o mellor para os nosos veciños, mirar polos intereses e polas arcas municipais que, ao final, que nos afectan a todos. Simplemente a miña intervención, o meu comentario, é para aclarar de que
igual non se está dicindo todo o que se está a falar aquí, polo cal, nesta ocasión, non podemos aprobar algo que nunha a larga pode ocasionar un gasto a maiores para o noso Concello. Esperemos que non seña así, esperemos que se esteña traballando para que isto salga ben ao 100% e que non xenere máis gastos sin motivo. Como ben falamos durante toda a sesión respecto a este tema, sabemos cales son as solucións a esta débeda constante que está a xerar desde fai tantos anos, que é, como ben falamos, o de sacar o concurso ou renovar as tarifas, que non sei porque en tantos anos non se fixo, quizá por igual tiñan medo a que os veciños puderan reaccionar de alguna maneira a hora de levarlas adiante. Eu espero e confío que o equipo de goberno que as leve canto antes, porque creo que é algo que vai beneficiar a todo o Concello, sobre todo para non seguir perdendo cartos sin motivo algún. Moitas gracias. Gracias, Víctor. Indicar os cálculos están nos informes. Evidentemente, a eles nos remitimos. Nosotros tamén o que pretendemos con todas as actuacións é defender os intereses do Concello de Foz, a ser moi escrupulosos co diñeiro público. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor. Son 7 do Partido Socialista, 6 do Partido Popular e 2, neste caso, do BNG, por ausencia da compañeira. Abstencións. Víctor, de Foz Plataforma de Futuro, queda, por tanto, aprobado. Punto terceiro, a votación se procede da proposta do Grupo Político Municipal do BNG para instar ao Ministerio de Mobilidade e a Senda Urbana a reapertura da oficina de correos no Concello de Foz en horario de sábado. Gracias, Mariluz. Ten a palabra polo BNG, Iago Villamil. Iago. Grazas. Sí, brevemente, como ben é sabido, as medidas do Real Decreto 463 de 2020 fixeron que se deixaran algúns servizos de primeira necesidade, servizos públicos en stand-by durante un tempo. Posteriormente reactiváronse, pero a reactivación actualmente é incompleta. Sabemos que parte do problema é a pandemia, parte do problema é a vaga de ausencia de cobertura nas xubilacións e a pérdida progresiva de carga de persoal en todos os servicios, nas oficinas de correos, nos reparto, nas centrales de clasificación, e isto fai que os usuarios que necesitan de correos para moitísimos trámites administrativos, desde Furfax hasta outros de primeira necesidade, porque durante a pandemia foi clasificado como de primeira necesidade ou esencial, pois que en este momento o Concello de Foz non teña a posibilidade de realizar eses trámites na xornada de sábado, que para moitos veciños é a única disponible para poder acceder á oficina de correos. Entendemos que esta é unha medida, ademais, que se estende a máis oficinas, pero non temos claro nin cale o prazo, porque na web do Ministerio en correos sigue figurando como que a oficina está aberta en ese horario, e non sabemos exactamente cales van a ser os motivos nin se vai ser definitivo. Sabemos que as organizacións sindicais levan moito tempo pedindo reducir a carga laboral os sábados, probablemente con razón, ou seguro que con razón, e, por tanto, nos tememos que esta vai a ser unha constante e que quede establecido como definitivo. Creemos que é necesario reactivar o horario de sábado e pedimos que se fagan as xestións diante do Ministerio para que se consiga. Gracias, Iago. Nós estamos completamente de acordo. Moita xente que non pode facer os trámites na oficina de correos máis que o sábado pola mañá. É un moi bon horario para moitos traballadores e que non sirva de excusa desde logo a pandemia ou o COVID-19 para eliminar ningún tipo de servicio que dé a todas
veciñas e veciños do Concello, non? Por tanto, evidentemente, vamos votar a favor. Ten a palabra polo Partido Popular, Juan Rivas, neste caso. Juan. Tens que dar o micro. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o Partido Popular está de acordo con co contido desta moción presentada polo BNG, porque o problema da apertura das oficinas de correos, como ben saben ustedes, non se circunscribe solamente á apertura da oficina de Foz. O sindicato xa denunciaba en tempo o peche de máis de 2.500 oficinas en sábados, realizadas polo presidente de Correos posto aí, polo señor Sánchez, gracias ao apoio do BNG, do partido seu, señor Villamil. Ben, como comentaba, este peche vense aplicando desde hai uns 8 meses e deixa descoberta a prestación do Servicio Público de toda a ciudadanía nos días no que se pode acceder a correos. Un feito que claramente apunta, se atisbamos un pouquiño, a unha futura privatización. O problema da oficina de Foz, arrematando xa, é o mesmo que as outras 2.499 oficinas pechadas. Por lo tanto, como dixen ao principio, estamos de acordo con esta moción, vamos votar a favor dela. Gracias, Juan. Ten a palabra Víctor Couto, de Foz Plataforma de Futuro. Nós pouco máis que engadir, simplemente eso que, lógicamente, sí que é algo necesario para un servicio do noso Concello, como ben comentábades, hai moita xente que se pode facer certos trámites nesa xornada de sábado a mañán e creemos que é algo convinte para o noso Concello, sin mirar o que pase nos demais concellos que hai no resto de Galicia. Así que vamos estar a favor da proposta. Gracias, Víctor. Turno de réplica. Iago, non sei se queres engadir algo. A palabra, Iago Villamil, por BNG. Gracias. Sí, solo quería engadir que, bueno, en esta estrategia privatizadora ten moito que decir o señor Núñez Feijóo, que foi director de Correos e que foi o primeiro que desactivou o funcionamento convencional de Correos, convertindo unha especie de pequeno zoco no que se vende de todo, desde tarxetas postais hasta outro tipo de servizos, incluídos bancarios. Bueno, a estrategia privatizadora conoce ben o Partido Popular e, por tanto, sabe ben do que fala. E, por último, bueno, pues, o ministro Rego realmente ten a responsabilidade que ten nunha actitude que non é do BNG, evidentemente. Como ben di, isto hai 8 meses que se leva producindo e probablemente tamén seña responsable o BNG na seguinte intervención da pandemia. Bueno, parece un pouco de esperpento. Gracias, Iago. Eu, a parte da moción, que me parece moi oportuna, teño que engadir que me encanta escoitar o Partido Popular falar de en contra dunha privatización. Isto é un feito, isto é un hito, como cando aprobamos unha moción en contra da Xunta de Galicia ou para instar a Xunta de Galicia, é outro hito que vou marcar no calendario, instar a que non se privatice unha empresa. Desde logo, Juan Rivas, eu teño que dar a enhoraboa pola súa intervención neste sentido, e de verdad que estou profunda e sumamente agradecido. De verdad que sí, de verdad que sí. Así que moitas gracias, señor Juan Rivas. Ten a palabra de novo o señor Juan Rivas. Nada que engadir, señor alcalde. Agradecerlle as súas felicitacións. Permitirme que sonría os comentarios do señor Iago Villamil, que non mencionou a palabra mágica que menciona sempre, o amado líder. Esta botella en falta, pero por favor recorde que ten que nombrar alguna vez de vez en cuando. A ver, que tuvera ejercendo de super jefe de Correos, pues, que seña especialista en privatizacións, usted debe saber moito máis que a min. Non o sei, eu simplemente non teño nada máis que engadir que este comentario algo jocoso do tema. Gracias. Gracias, Juan. Ten a palabra por Foz Plataforma de Futuro, Víctor Couto. Víctor. Nada, eu nada máis que engadir que, por sorte, non estou sentado no Parlamento, entón estes temas a min escápanseme de lugar. Gracias, Víctor. Procedemos, por tanto, á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Cuarto punto, aprobación se procede da proposta do Grupo Político Municipal do BNG para o apoio á reivindicación feminista do 8 de marzo. Gracias. Ten a palabra polo BNG, Iago Villamil. Iago.
Sí, grazas. De acordo co falado en xunta de portavoces, voulle ceder a miña intervención a concelleira Milagros e nós vamos proceder a retirar a nosa proposta para votar si se considera unha moción conxunta institucional. Gracias, Iago. Indicar que nós tamén vamos proceder a retirar a outra moción que estaba incluída na orde do día, moción en defensa da loita feminista, en base tamén ao indicado na xunta de portavoces para que o apunte a secretaria, xa queda tamén retirada. Ten a palabra Milagros Lourán. Mili, tes a palabra. Hola, boas noites a todos e a todas. Antes de proceder á lectura da nova moción conxunta, quería agradecer tanto ao señor Castiñeira, que nos achegou esta moción consensuada na Diputación, como a todo o grupo parlamentario do Bloque que accedeu a retirar a súa moción. Quero agradecervos porque creo que consensuar unha declaración conxunta é o máis importante con respecto a estes temas. É a declaración que xurdeu da Diputación de Lugo, como xa ben dixen, paso a proceder á súa lectura. O Concello de Foz súmase ás reivindicacións do Día Internacional da Muller e reafirma o seu compromiso coa loita pola igualdade plena e efectiva e cos valores do feminismo, factores esenciais para acadar unha sociedade xusta e para mellorar a democracia. Nacións Unidas elixeu neste 2021 como lema para o 8M por un futuro igualitario no mundo da COVID. Pois a realidade é que a crise sanitaria e a conseguinte crise social e económica provocada pola pandemia da COVID-19 afeita dun xeito máis grave ás mulleres e ás nenas. Como expresa este organismo internacional, a crise puxo de manifesto tanto a importancia fundamental das contribucións das mulleres como as cargas desproporcionadas que soportan. Na pandemia, as mulleres están na primeira liña desempeñando un papel extraordinario, como traballadoras no ámbito sociosanitario, na ciencia, na investigación, dende os servicios esenciais, pero tamén asumindo a responsabilidade dos coidados no ámbito privado. Ao mesmo tempo, a raíz da pandemia xurdiron novos obstáculos, que se suman aos de carácter social e estrutural que persistían antes e que frean a participación, o progreso e o liderado das mulleres. Porque a pesar de que as mulleres constitúen a maioría do persoal de primeira liña, aínda están infrarrepresentadas nos espazos de poder e de toma de decisións. A pandemia xerou importantes necesidades de coidados no ámbito privado, necesidades que foron cubertas, de novo, polas mulleres. Persoas dependentes ou maiores que non podían ser atendidos polos servicios públicos ou que precisaban cuidado no fogar foron atendidos, sobre todo, por mulleres, que en moitos casos se viron obrigadas a abandonar o mercado de traballo para dedicarse a estes cuidados. E a educación online levou consigo tamén un maior esforzo de conciliación de novo para as mulleres. No eido económico, a crise cébase nas traballadoras. Son máis as que perderon o seu emprego, as autónomas que viron malogradas as súas empresas, as que sufriron un ERTE e as que viron frustradas as súas carreiras profesionais. E, por suposto, como lembramos o pasado 25 de novembro, as restriccións de mobilidade implicaron unha ameaza engadida para as mulleres vítimas das violencias machistas, que, a incerteza da pandemia, sumaron a tortura de verse pechadas co seu maltratador. Todas estas circunstancias teñen un impacto especial no medio rural, o maioritario na nosa provincia e no noso concello, no que as mulleres teñen máis dificultades para desenvolver un proxecto vital e profesional autónomo, e no que o acceso aos servicios sociais é moito máis difícil e dificultan a conciliación. Para cambiar esta realidade agravada pola pandemia, é imprescindible afrontar unha transformación social e estrutural, dende unha perspectiva de xénero, dende os valores do feminismo, dende a evidencia de que a crise da COVID está afectando máis ás mulleres e dende o convencemento de que o retorno á normalidade non é suficiente para as mulleres, porque a normalidade de antes de que chegase a pandemia seguía a estar baseada na desigualdade. Nesta tarefa, como sempre, temos un papel compartido a sociedade, as mulleres, os homes,
as familias, o tecido económico e as administracións públicas, que cada unha, dende o noso ámbito de actuación e coas ferramentas das que dispoñemos, debemos loitar con pasos firmes para avanzar cara á igualdade plena e efectiva das mulleres. Os cambios pasan pola educación en igualdade, por romper os roles de xénero, polo empoderamento das mulleres, pola igualdade de oportunidades e por eliminar as brechas aínda pendentes, como a laboral e a salarial, sen olvidar a brecha digital ou a brecha da corresponsabilidade. Temos que recuperar a nosa economía para que incorpore, recoñeza e promova en igualdade o traballo, o talento e a innovación que aportan as mulleres. Temos que acadar a igualdade salarial entre homes e mulleres, impulsar o ascenso das mulleres a postos de responsabilidade e impulsar unha educación que fomente a presencia das mulleres naquelas áreas do coñecemento no que aínda están infrarrepresentadas. Temos que defender que os fondos europeos para a reconstrucción se empreguen dende unha perspectiva de xénero, que recoñezan o esforzo das mulleres ante a crise e que abran un novo abano de oportunidades ás iniciativas das mulleres, esencialmente a aquelas que sofren a maior precariedade, as que máis precisan das políticas públicas. E temos que reforzar en paralelo os nosos servicios públicos universais, gratuitos e de calidade. Porque os teitos de cristal desaparecen lexislando, pero tamén incrementando os fondos da dependencia, aplicando servicios de apoio ás familias e incrementando as prazas en residencias de maiores. Neste ano 2021 celebramos o 90 aniversario da conquista do voto femenino no noso país. Un logro de Clara Campoamor no que soan os ecos das galegas ilustres como Pardo Bazán ou Concepción Arenal. Hai 90 anos que a nosa democracia acadou o seu sentido pleno. E sobre esa herdanza, forxada con valentía e firmeza, temos que seguir construindo o futuro de igualdade e liberdade de todas as focegas, de todas as galegas, de todas as mulleres, atendendo ás demandas dos movementos feministas. Por todo o anteriormente exposto, propónse a adopción do seguinte acordo: apoiar a declaración institucional incluída na exposición de motivos desta moción. Gracias, Mili. Bueno, antes tuve un defecto de forma, temos que votar a inclusión da urxencia, porque non estaba incluída na orde do día esta nova proposta conxunta. Desde logo, desde aquí, a reivindicación feminista, que é moi importante, non nos podemos esquecer dela. Votamos a inclusión de urxencia no plenario, votos a favor. Queda aprobada a inclusión da urxencia no pleno, e agora procedemos ao turno de quendas de intervención. Ben, polo Partido Popular indicábame Laura Ribeira, verdad? Laura, tes a palabra. Sí, escoitaseme, verdad? Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Non simplemente pois agradecer que retiraran as dúas mocións que traían, que non tiñan moito sentido traer dúas mocións, unha por cada partido. O que se trata é de todos xuntos sumar á causa, xa que isto non é unha loita de partidos, nin é simplemente un tema de persoas no que todas e todos debemos de colaborar para que cada día millore e cada día haxa máis igualdade real entre homes e mulleres, e non politizalo porque non ten política de ninguna maneira. Aínda que este ano non se vai a poder facer grandes manifestacións, nin hai que reivindicalo da mesma maneira, ou buscar logo outra maneira de reivindicalo, aínda que seña sin as grandes manifestacións, pero, por suposto, estamos a favor da igualdade entre homes e mulleres, por suposto. Gracias, Laura. A palabra polo BNG, Iago Villamil. Iago. Sí, gracias, alcalde. Bueno, é evidente que nós non queremos politizar, o que pasa que trouxeronse dúas mocións e non tres. O ano pasado tamén só houve dúas mocións. Politizar é actuar con consecuencia e aplicar na vida diaria os convencimentos e as conviccións. E nós estamos convencidos que esta é unha loita que merece ser reivindicada dende
todas as organizacións políticas, ainda que existan moitas que nunca lles parece prioritario. Hai outras organizacións que nunca fan ninguna proposta para este día. Este ano é especialmente duro porque é un ano no que non vai haber prácticamente movilizacións, pero hai algunhas organizacións coas que concordamos que convocaron unha folga feminista porque fronte ao que pensa que non é momento de convocar unha folga con peches perimetrais e con limitación de mobilidade, precisamente o que recoñece o feminismo de clase é que considera que urxe manifestarse, urxe combater nas rúas os ataques sistemáticos e persistentes aos seus dereitos. Porque algo que está clarísimo que se evidenciou na pandemia é que as mulleres siguen sendo condenadas polo sistema, tan condenadas como que durante un tempo non pequeno, o pasado ano, o 8 de marzo, foi casi o principal responsable do COVID-19. E, bueno, non deixa de ser bastante rechamante que agora, as primeiras de cambio, algúns políticos volvan a decir voi cuidadiño outra vez coas manifestacións do 8M, sin decir nin chío, cando os propios partidos convocaron movilizacións contra actualizacións da lei de educación, entre outras, e fixeron outras movilizacións. Evidentemente, sigue sendo necesario a defensa frente á desigualdade laboral, desigualdade en violencia física, en violencia obstétrica, en todos os eidos, e, por tanto, nós hemos de seguir presentando mocións para que isto siga estando presente no día a día. Gracias, Iago, por las tus palabras. En turno quenda Víctor Couto por Plataforma de Futuro. Víctor. Gracias. O primeiro, igual que fixeron os meus compañeros, agradecer neste caso a Partido Socialista e BNG que retiraran as súas mocións para levar a pleno esa moción conxunta, xa que, como ben decía Laura, creemos que é algo que temos que falar todos no mesmo idioma e todos xuntos, así que agradecer ese xesto. Para a nosa parte, pouco máis que engadir ao que ben dicía Milagro, simplemente eso, que o COVID non deixe que se enmascare esta lacra da sociedade global, que realmente que non oculte esa información que tanta transparencia necesita, xa que ao final estamos falando de que son ao final sobre uns 100 asesinatos fruto da violencia machista que se levan ao ano. Sí que nos gustaría, igual que os nosos compañeros levaban outras ocasións, que unha proposta de que na educación obrigatoria que regresara a asignatura de educación á ciudadanía, xa queremos que é algo moi importante para a xente. E xa para rematar, sí que, como ben comentabades todos, sí que dicíamos que nesta ocasión, pola situación que estamos a vivir, non se van a poder facer actos públicos con moita xente, ven manifestacións e ven outros eventos para deixarse ver. E teño aquí unha proposta dos meus compañeiros, creo que sería un xesto, polo menos, emotivo para que vai dedicado a toda esa xente de violencia machista hasta o día de hoxe, que nos decía que se podíamos guardar un minuto de silencio para todos eles, aproveitando que estamos todos aquí reunidos e a xente do noso Concello tamén está con nós nas súas casas. Gracias, Víctor. Neste caso defende a moción Mili, así que Mili, si decides, hacemos a... Sí, a mí pareceme ben. Quería, bueno, como son docente, entonces Víctor mencionou educación para a ciudadanía, bueno, quería recordar que os docentes, as docentes, estamos todos os días intentando que a igualdade este moi presente nos centros. A veces unha asignatura axuda, pero o que máis axuda desde o meu punto de vista é o día a día. No día a día hai actitudes machistas das que non nos percatamos porque as facemos todos sin moitas veces darnos conta. As profesoras e os profesores intentamos poñer relevancia cada día nas aulas todas estas actitudes e intentar que non se repitan. Eu quería tamén, aparte dese minuto de silencio, que me parece correcto, quería animar a toda a ciudadanía a replantearse no seu día a día as decisións que toma, os actos que fai, para saber se realmente teñen un tinte de machista, non
non como recriminación ás nosas accións, senón é que é verdad que vimos de unha historia que tradicionalmente poñía o home no centro da vida, e a mí gustaríame que animarvos a todas e a todos a pensar como vería isto unha muller ou como se vería isto desde o punto de vista dos tan manidos coidados. Entonces, quero animarvos a todos e a todas a replantearvos isto e que cando educades aos vosos fillos e as vosas fillas, a veces pensades, se fora unha nena ou se fora un neno, no caso, como o faría? Faría o igual. Creo que é unha reflexión que todos deberíamos facer para poder mellorar un pouco a nosa sociedade. Si che parece, pasamos ao minuto de silencio. Non sei se procede administrativamente falando. Comezamos. Ben, gracias a todos. Palabra secretaria. Perdón, temos a votación que non se votou. Votos a favor. Fanego quedouse congelado neste caso a imaxe, non? Creo que sí. Francisco Fanego. Consideramos que neste caso ten a imaxe congelada, pero caeuse. Non sei se os servicios poden falar con el. Servicios técnicos. Sí, vámonos a chamar ahora, alcalde. Gracias. Caeuse a conexión, non? Sí, xa non está en pantalla. Damos uns minutos a ver se pode retomar o compañeiro Francisco a conexión. Hola, boas. Acabamos de falar con Fanego, que tuvo problemas co ordenador. Vai acceder de novo desde o teléfono móvil. Xa iba a acceder agora mesmo. Disculpad. Gracias. Xa está. Fran, escoitasnos, sí? Está conectando. Escoitasnos, Fran, sí? Perfecto. Procedemos, por tanto, á votación de novo. Votos a favor. Queda aprobada, por tanto, por unanimidade. Punto número 5. A aprobación se procede da proposta do Grupo Político Municipal do PSDG-PSOE
para demandar un incremento das achegas da Xunta de Galicia ao Servizo de Axuda no Fogar que presta o Concello. Gracias, Mariluz. Bueno, traemos esta moción aquí a aprobación. Creemos que é moi importante, aquí volvemos a falar outra vez de competencias. Sabemos da importancia do SAR, o que supón para todas as persoas dependentes nas súas casas, que teñan esa axuda, en moitas que non teñen recursos económicos, non? Entón, desde logo, persoas con falta de mobilidade, persoas de idade avanzada, o que supón ter unha persoa que poida acudir a axudarlle coa súa higiene persoal ou a facer unhas tarefas mínimas na súa vivenda, simplemente a desarrollar o seu día a día, pois cambia e pasa de ser pois unhas condicións de vida pois que non se corresponden cunha normalidade a unhas condicións óptimas, non? En iso temos que estar todos, en iso temos que sempre defender o social e temos que pensar, desde logo, no benestar das nosas veciñas e veciños. Entón, ao final, o que estamos falando aquí, e traendo unha moción a pleno, é o custo económico que supón ao Concello e a achega que aporta a Xunta de Galicia. Durante a pandemia do Covid-19, especialmente, foi moi necesaria este servicio de axuda. Sabemos todos, e Ana estivo aí tamén, a concelleira, pois interesándose todos os días, pois tamén axudando os servicios do Concello, pois a interesarse polo estado das persoas cando estaban ailladas, foi máis necesario que nunca. E se ben é certo que a Xunta de Galicia otorgou un servicio adicional durante uns meses, retirouno e non o renovou, non? O cal, esas persoas que realmente o necesitan, que están nesa lista da garda, pois quedáronse de novo sen ese servicio, non? Temos que recordar, volver a falar de novo de competencias. Neste caso, teño que remitir, evidentemente, ao Estatuto de Autonomía de Galicia. No Estatuto de Autonomía de Galicia, no marco estatutario, márcase como competencia exclusiva da Xunta a materia. O número 23 correspóndelle á asistencia social. Estamos falando do Estatuto de Autonomía de Galicia. Número 23, asistencia social. Na Lei 7/1985 das bases do réxime local non establece entre as súas competencias o SAC, a asistencia social. Se indica que a delegación de competencias que non son propias aos concellos, senón que son impropias, que non están recollidas nesa lei de bases, deberá acompañarse dunha memoria económica donde se justifiquen os principios aos que se refire e se valore o impacto no gasto das administracións públicas afectadas sin que, en ningún caso, poda conlevar un maior gasto nas mesmas. Isto quere dicir que se unha aportación económica á administración local ou ao concello non debe asumir unha competencia que non é propia. Para asumir unha competencia impropia, debería otorgarse pola Administración Superior, neste caso a Xunta de Galicia, o seu financiamento. E chegamos á realidade, e a realidade é que o que aporta a Xunta de Galicia, as achegas que aporta a Xunta de Galicia, están sin actualizar desde o ano 2012. Están sin actualizar desde o ano 2012. Co cal, o resto que non corresponde, a metade paga o usuario e a outra metade paga o Concello. No novo prego que encargamos para sacar a licitación ao concurso público, isto supón un custo ao Concello de 286.000 euros anuais. 286.000 euros anuais que deberían ser asumidos pola Xunta de Galicia como administración competente ou mandarnos, digamos, esa achega de 286.000 euros adicionais ao que xa lle tocaría pagar á Xunta de Galicia, pero para asumir o custo do servicio que realmente lle corresponde á administración autonómica, a maiores do que aporta, debería aportar outros 286.000 euros adicionais. Eses 286.000 euros
É diñeiro de todos os veciños e veciñas de Foz que deixan de invertirse en camiños, que deixan de invertirse en actos culturais, que deixan de invertirse en eventos deportivos, que deixan de invertirse en moitas melloras que si nos corresponden ás administracións locais e que temos que deixar de prestar por culpa deste déficit de aportación da Xunta de Galicia. O sea que estamos falando da aportación municipal e estamos falando tamén de que, como debería corresponder, estamos solicitando que a Administración Autonómica tamén se faga cargo como Administración competente dese copago dos usuarios que é moi elevado en moitas ocasións, non poden facer fronte a ele. Por tanto, traemos esta aprobación ao Pleno, que entendo que non debería ter ninguna reticencia por parte de ningún grupo, xa que o que estamos pretendendo que se axuste a lei, que sigamos escrupulosamente a lei, que se dote aos concellos do financiamento necesario e, ademais, que esa parte tamén se achegue aos usuarios para que non teñan que pagar por ela, o cual é beneficioso para todas as veciñas e veciños de Foz. Así que propoñemos e instamos ao Pleno aos seguintes acordos. O Pleno do Concello de Foz, en base ás competencias en servicios sociais que corresponden á Administración Autonómica, instan a Xunta de Galicia a incrementar as achegas para cubrir os custes do servicio de axuda no fogar ordinario, así como que se proceda á eliminación do copago dos usuarios, que será asumido pola Administración Autonómica, que se elimine ese copago aos usuarios. Que a Xunta de Galicia incremente o financiamento do servicio de axuda no fogar que é da súa competencia e que xestionan os concellos, que permanece conxelado desde o ano 2012, de xeito que se axuste á realidade do prezo hora actualmente vixente e se preste este servicio público esencial con máxima calidade e cos mellores condicións de traballo para os profesionais e as profesionais deste servicio. Calculado, agora mesmo serían na parte municipal, que non nos corresponde, serían outros 286.000 euros. Dar traslado do acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. É o que traemos aquí a aprobación, esperemos que todos os grupos estean de acordo. Ten a palabra polo Partido Popular, Javier Jorge Castilleira. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, o sea, en cousas estamos de acordo. Además, vostede fala de competencias, é certo, pero obviou unha parte importante, que hai un Ministerio de Asuntos Sociais, con un vicepresidente, que é o señor Pablo Iglesias, que é de Asuntos Sociais. Mire, a Lei da Dependencia, cando se aprobou, precisamente, además, por un goberno socialista, no seu día aprobouse con unhas circunstancias. A verdade é que tuvo bastantes problemas, especialmente cos nacionalistas, porque entendían os nacionalistas que naquele momento invadía competencias e que se lle trasladaba esa responsabilidade que acababa de sacar o goberno ás autonomías. E así foi que, bueno, os partidos nacionalistas catalás e vascos votaron en contra. O Partido Socialista e o Partido Popular votaron a favor. Tamén é ben certo que se poñía en duda a viabilidade desta lei porque, bueno, non tiña unha consignación orzamentaria e podía darse a circunstancia, como así foi, de que moitas persoas que tuveran os dereitos se quedaran sin poder cobralos, como así pasou, e houve moitos agravios durante estes anos. Nese pacto quedouse en que a dependencia se pagaba 50% ás comunidades autónomas e 50% o Estado. Non sei se está de acordo comigo, señor alcalde. Se digo algo que non é certo, corríxame. Como se quedou 50% as autonomías e 50% o Ministerio, pois así se intentaba financiar, ainda que iba a haber moitos problemas. Nada deso, nada deso. Ata o momento estás financiando a Xunta de Galicia o 75% e o 25% o Estado. Ben saben vostedes todo o que pasou nesta crisis e o Estado, neste caso, non quixo asumir esas responsabilidades, nada máis que o 25% e tuvo que asumila a Xunta de Galicia. Dice o ministro de Asuntos Sociais, que é competente, señor Cajoto, aunque vostede diga o contrario, que van a intentar este ano chegar ao 34%. Bueno, de momento non están ni no 30%, pero vámonos fiar de que cheguen ao 34%, pero tiñan que chegar ao 50%.
Se o Goberno do Estado, que falta nesta moción, que non existe, vostede nombrou os acordos e non existe para nada o Goberno do Estado, se o Goberno do Estado pagara o 50%, pois moi probablemente pois esta moción non tería sentido porque xa estaría pagado. Aínda así, nestes últimos 10 anos, a Xunta de Galicia, pois a verdade, podémolo ver no Concello de Foz, pois non é que asumira o seu 50%, asumeuse 25% máis e, ademais, pois, empezamos no ano 2011, recordo eu, cando eu estaba de alcalde, con 1000 horas ao mes, cubríamos 25 dependientes, a chegar agora, vostede, que ten 5.200 horas ao mes, ten 4.600, ten outras 500 que no mes de febreiro ainda non tiña asignadas, xa as tiña concedidas pola Xunta de Galicia, vostede ainda non as tiña adxudicadas aos veciños de Foz, ten casi 5.200 horas, 5 veces máis de horas que tiñamos no ano 2011, 5 veces máis. Atendíanse 25 persoas, agora aténdense 100 persoas coa dependencia. Antes prácticamente só eran de grado 1, agora chegan incluso a grado 3, corríjame se non é certo. Por lo tanto, bueno, pues foronse facendo moitas mellores. É ben certo o que dice vostede, o precio que paga a Xunta de Galicia a día de hoxe non está actualizado aos convenios. Houve un proceso de regularización dos convenios e non está adaptado. Eu creo que debería adaptarse. Débese optar por, igual non dar tantas horas, sino equilibrar as horas, ou dar as mesmas horas, pero, bueno, hai que subir ese precio. Neso estamos de acordo, pero evidentemente falta na moción a outra parte, falta a parte do Estado. E despois, por outro lado, pois, a verdade é que, bueno, vostede pasou no de largo, pero falou do copago e dixo, copago, evitar o copago. Bueno, home, o partido, non sei o que dice o BNG, pero o Partido Popular está de acordo en que os que máis teñen que pagar máis. E así, pois, autofinancia tamén, ou axuda a autofinanciar o servicio os que menos pagan. Os que menos rentas tenen, pois pagan menos ou non pagan casi nada. Os copagos son xustos. E son tan xustos que vostedes teñen copagos. O Concello ten copagos. Por que non nos elimina o Concello? O Concello ten copago na Escola de Música, por exemplo, paga o servicio ao Concello e paga tamén o usuario na Escola Deportivas, en cantidade de servicios. O copago é positivo porque, además, o veciño sabe pois, polo menos o custe que ten o servicio. Por lo tanto, bueno, vemos unha moción claramente dirixida políticamente hacia o goberno da Xunta, cando hai unhas responsabilidades tamén do Estado que non existen. E despois, por outro lado, pois hai esa parte pois máis de hipocresía, que é falar de copagos, reducir os copagos, pero cando non nos toca a nós, pero cando o Concello ten copagos, pois, entón, bueno, pois pode dicir agora vostede mesmo, se quere, quitar o copago da Escola de Música, da Escola de Deportivas e de outros moitos servicios da piscina municipal que teñen copagos. Por lo tanto, pues, bueno, eu creo que as responsabilidades, como vostede dice, as competencias neste caso equivócase. As competencias son de dous, son do Ministerio e son, evidentemente, tamén da Xunta de Galicia. Por lo tanto, pues, o Partido Popular non pode votar a favor porque non é unha moción xusta. Vai claramente dirixida a que uns asuman o que outros non están facendo. Gracias, Javier. Ten a palabra Iago Villamil polo BNG. Sí, gracias, alcalde. Bueno, evidentemente nos estamos a favor desta proposta. Estamos a favor fundamentalmente por tres motivos. En primeiro lugar, porque se algo deixou claro a pandemia é que o manexo dos maiores ou menores, quero dicir, en edad, dos dependientes, en xeral, como se está facendo, ten que mudar. Os centros masificados de axuda a dependientes foron un auténtico desastre no manexo da pandemia, con unha mortalidade inasumible, con unhas consecuencias devastadoras en termos sociais, en termos de duelos patolóxicos, en termos absolutamente imposibles de esquecer, e creo que quedará marcado para unha xeración. Esos grandes centros son necesario reformulalos. Os pequenos centros funcionaron mellor, e donde mellor funcionan os cuidados é no domicilio.
E para cuidar no domicilio necesítase apoio. Estamos, en segundo lugar, falando do SAF básico, non estamos falando da dependencia, estamos falando do Servicio de Axuda no Fogar Básico, que foi o que no ano 2012 a Xunta tamén delegou nos concellos, porque dixo que deixaba de facerse cargo do SAF básico nos concellos de menos de 20.000 habitantes. E iso é o que levamos sufrindo dende o ano 2012. Con ese famoso Real Decreto 99-2012 que fixo que despois o DOGA aplicara contundentemente esa posibilidade de quedarse sin ninguna responsabilidade cando as responsabilidades, como dixo o alcalde, estaban recollidas no Estatuto de Autonomía. E esa é a consecuencia fundamental da privatización do sistema. En parte, o copago é unha privatización encuberta, pero porque a autonomía elude as súas responsabilidades. Claro, é que este ano a Xunta de Galicia destina 2,5 millóns en propaganda para o Xacobeo. Bueno, pois é que con eses cartos a dependencia de SAF básico estaba coberta en toda a provincia de Lugo e probablemente todas as do país. E despois hai outro asunto, e é que, agora que falamos, este é o terceiro plano que quería tocar, agora que falamos do 8M, as cuidadoras no Servicio de Axuda no Fogar son cuidadoras no 99,7% dos casos. Esas mulleres durante moito tempo estuveron sin ningún tipo de cobertura, de amparo por parte da Consellería de Sanidade, por parte da Consellería de Igualdade e, bueno, pois facendo un sobreesforzo aos concellos para dotar de medidas de protección e agora, bueno, pois afortunadamente están empezando a vacinarse, pero tamén foron vacinados algúns obispos e arzobispos moito antes que algunhas das que están tratando con ancianos e poñendo en peligro tanto a súa integridade física como as dos dependientes. E é evidente que tamén é necesario reivindicar este papel das mulleres, das cuidadoras, profesionais neste caso, pero despois de todo mulleres e cuidadoras, e é, por tanto, moi necesario tamén lembrar que as empresas que contraten estas mulleres teñen unha responsabilidade social que debería de estar ben recollida en todas as contratacións que se fagan, garantindo os dereitos laborais e salariais das traballadoras fundamentalmente. Por tanto, a nos parecenos que para garantir estes dereitos ten que estar adecuadamente orzamentado e é evidente que a Xunta de Galiza ten unha responsabilidade que non pode continuar eludindo e deixar máis de 10 anos, ou casi xa 10 anos, sin actualizar os prezos e seguir aplicando un decreto de 2012 dunha crise económica que agora vamos a seguir sufrindo, deixando os concellos a súa responsabilidade completa no SAF básico, a nos parecenos impresentable. Por tanto, estamos a favor da moción. Gracias. Iago, ten a palabra Víctor Couto por FOD Plataforma de Futuro. Víctor. Gracias. Nos, como sempre facemos, non vamos a entrar a debatir de quen é competencia cada cousa para a hora de solicitar certo servizo. Neste caso, comparto o punto 1 e 3 que falaba o compañero Iago Villamil. Unha proposta que vemos necesaria para a mellora deste servicio, por lo tanto, creo que deberíamos estar a favor para que se leve a cabo esta mellora tan necesaria. Moitas gracias. Gracias, Víctor. A ver, sin entrar un pouquiño... Penso que estamos aquí defendendo nun plenario pois as competencias municipais, o todo o eido municipal, co que conleva as finanzas municipais, todo o que beneficia a todas as veciñas e veciños de FOD. Hai un Estatuto de Autonomía que marca unhas competencias exclusivas. Javier, o portavoz do Partido Popular, recoñeceuno. Hai unha lei a 7/1985 do réxime local que defende unhas competencias do Concello, o portavoz do Partido Popular recoñeceuno, recoñeceu tamén que ese financiamento ten que ir da Xunta para o Concello, porque as competencias son da Xunta de Galicia, entón nós o que temos que reclamar é a Xunta de Galicia que veña ese financiamento, parte de eliminar un pago aos usuarios. Independientemente deso, se hai un acordo entre Xunta e Estado e o Estado non cumple coa Xunta, que a Xunta lle reclame ao Estado, como é evidente. A min o Estado non me debe nada, porque a competencia no Estatuto é da Xunta de Galicia. A min debeme diñeiro a Xunta de Galicia, reclamarei á Xunta de Galicia. Oye, que a Xunta de Galicia leve usted, bueno, no pleno da Diputación non, pero os seus compañeiros, Elena Candia ou outro parlamentario, leve unha moción
desde a Xunta de Galicia para que o Estado cumpla a súa parte. Eu aquí quero que cumplan coa parte que lle corresponde ao Concello. E quen lle está debendo diñeiro ao Concello neste sentido é a Xunta de Galicia, e sin actualizar unhos precios desde o 2012, co cual tamén favorece a precariedade laboral. Non o esquezamos. Porque se non recoñece un custo dun servicio, está non recoñecendo unhos salarios dunhas traballadoras, neste caso, casi máis do 90%, atrevo a decir que son traballadoras, e tamén aquí se está perxudicando os dereitos das mulleres. Simplemente que se actualicen eses precios e que se faiga ese copago. Simplemente non ten sentido que eu veña aquí a reclamar un déficit que ten a Xunta de Galicia nun pleno municipal, aínda que sexa do color do seu partido, do Partido Popular. Igual que reclamo tamén, e aprobo e apoio completamente, pois unha moción que presentan os compañeros do BNG relativa a correos, porque é o lóxico, é un déficit do Concello que nos afecta a todos nós, cual para defender a Xunta de Galicia entendo que debe ser o Parlamento da Xunta de Galicia correspondente. A min o Estado neste sentido non me debe nada, que me traduceu ou que me meteu pola porta de atrás, como ven sendo habitual no señor Feijóo, que estamos aburridos de que nos transfira competencias sin ninguna consignación presupuestaria, de novo, outra vez máis, nunha lei, traduciunos as competencias aos concellos sin otorgarnos a financiamento adecuado, como vostede mesmo recoñeceu, e como se establece a Lei 7/1985 do réxime local. E iso o que se traduce é nun perjuicio claro e directo ás veciñas e veciños de Foz, porque se temos que designar ou enviar ese diñeiro desde as arcas municipais, con tasas, con impostos municipais, deixamos ou aumentamos os cargos aos propias veciñas e veciños de Foz, ou facemos un déficit no desarrollo de infraestructuras que bastante mal están xa, e bastante ben nos viría ese diñeiro, máis de 250.000 euros, neste caso 285.000 que calculamos, que corresponderían a ese déficit co novo contrato, cal supón un esforzo económico moi grande ao Concello, co cual eu penso que en conciencia deberían vostedes votar a favor, pero eu, afortunadamente, non son membro do Partido Popular. Ten a palabra o portavoz do PP de Foz, Javier Jorge Castiñeira. Gracias, señor alcalde. Creo que votamos máis veces a favor nosotros en 2 anos que me votaron a mí en 8 anos que eu estuve aquí. E digo yo, porque mire que tuve problemas para gobernar en minoría. Non se pode queixar neste sentido. Pero que esta moción é como vostede di moitas veces, é capciosa. O sea, leva trampa. Se o objetivo fora ese, o de mellorar, xa empezarían vostedes por vos mesmos. Mire, leva o servicio de axuda no fogar un contrato caducado 2 anos. En marzo fai 2 anos. Non fixeron absolutamente nada. Vostede, señor Iago Villamil, que fala das compañeiras, levan 2 anos sin actualizar o contrato. Eso afecta a que a empresa ten unhos pagos, ou sea, ten un servicio moi por debaixo do precio, como vostedes din, e evidentemente, pois, eso vai en perxuízo tamén das traballadoras. Por lo tanto, o que teñen que facer é actualizar o contrato canto antes. Tiñan 2 anos para facelo, non o fixeron. Pero que, ademais, por outro lado, señor Villamil, ten unha oportunidade usted bárbara, perfecta, para municipalizar o servicio. E non lle digo en plan demagóxico, é que vostedes mesmos o pediron. Mire, voulle ler un titular no que vostedes decían, naquel momento o señor Rivera que municipalizaba servicios, señor Cajoto, falou ya antes a Juan Rivas de municipalizar. Mire, non lle vou a dicir os servicios que municipalizou o PSOE en Foz, entre eles o da auga, pero tamén os servicios sociales. Pois mire, dicía o BNG que agora son os seus socios. O BNG oponse a que se privatice o servicio de axuda no fogar como pretende o Grupo Socialista en Foz. O que pasa é que, claro, cando están na oposición dicen unhas cousas, agora fan outras. Nin van a municipalizar o servicio de auga, nin van a municipalizar o servicio de axuda no fogar, pero polo menos
arreglen o contrato. Sáqueno que as bases xa estaban desde o ano 2019. Xa as tiñamos as bases, xa estaban feitas, xa as tiña o secretario, o anterior secretario que tiña aí, había unhas bases xa para sacar o concurso. Por que está parado? Pois non o sei, porque igual non quere vostede pagar máis. Xa yo dixen algunha vez. E digo que a moción é capciosa porque vostede quere que non a aprobemos, así de claro. Pois andar dicindo por aí que o Partido Popular non está a favor. Claro que estamos a favor. Estamos a favor de que a Xunta lle aumente o precio. Mira o que lle digo, lle aumente o precio, o punto, creo que é o punto 2, lle aumente o precio hora. Non estamos a favor de retirar os copagos. Mire, somos moi sensatos e moi directos. Sería moi guai quedar aquí moi ben, decir que non estamos a favor, porque vostedes tampouco están, porque teñen copagos no Concello. E mentras teñen copagos no Concello non teñen o dereito de pedirlle aos demais que non usen os copagos, que ademais, reitero, son xustos, porque os que máis teñen, máis pagan. E así autofinánciase o servicio. Por lo tanto, pois, claro que nos faltan moitísimos argumentos. É unha moción que ven carente do punto principal que é que o Goberno do Estado participe co seu 50% tal e como prometeu no seu momento, cando se fixo a lei. É claro que hai competencias, porque hai un Ministerio de Asuntos Sociais. E, ademais, acordouse precisamente que a dependencia se financiase o 50% autonomías e Estado. De feito, volvo yo a repetir, foi o que provocou que votaran en contra os partidos nacionalistas. Señor Villamil, igual usted daquela, non sei se daquela o BNG tiña representación, pero non sei se votou esa lei. Pero como fixeron os nacionalistas vascos e catalás, votaron en contra porque era un tema que iba en contra das competencias das autonomías. Por lo tanto, faltan puntos e sobra o do copago, que entendo pois, que é algo hipócrita, non? Falar de copagos cando vostedes aplican os copagos na política municipal. Do resto, pois sí, estamos de acordo en que lles suban. Pero, por favor, actualicen o contrato, saquen un novo, uns pregos, para que se actualicen esos pregos, para que as traballadoras poidan cobrar algo máis do que cobran agora, e sobre todo, pues, bueno, oye, se o señor Villamil quere municipalizar e mellora o servicio, pois tamén estupendo. Gracias, Javier. Ten a palabra Iago Villamil polo BNG. Sí, grazas. Eu só quería lembrarlle ao señor Jorge que empeza en Nós Diario un coleccionable sobre os primeiros xornais galegos, o tío Marcos da Portela do século pasado. Non sei de que ano era ese titular, pero no noso programa electoral non figuraba a municipalización do Servicio de Ciudadano Fogar. Entonces, bueno, non sei a conto de que ven a traer eso agora. Evidentemente, nós no Parlamento español estuvemos o tempo que estuvemos e somos responsables dos votos que tivemos, pero evidentemente traernos agora a falar da lei de dependencia e do voto de un ou dúas diputadas daquela e non falar do que fai a Xunta sin aportar os cartos que lle corresponden ao Servicio de Axuda Fogar básico, bueno, pois se vostede di que distraer, isto probablemente sea algo a terceira dimensión, Nada máis, nós estamos de acordo e non vamos a enlentecer máis a aprobación desta moción. Gracias. Iago, ten a palabra Víctor Couto, por favor, Plataforma de Futuro. Nada, a nosa parte tampouco, nada máis que engadir, vamos ter tamén a favor da proposta. Gracias, Víctor. Bueno, simplemente engadir unha cuestión. O que indicaba Javier, en marzo do 19 caducou o contrato, o sea que caducou no seu mandato, non se pediran os datos do persoal a subrogar, non estaba feito o pliego que se encargou está redactado, non había licitación electrónica que se implantou neste goberno para poder sacar este contrato, non había partido orzamentario que se puxo neste goberno por motivos de mobilidade do secretario non puido salir o ano pasado, os deberes están feitos. Procedemos, por tanto, á votación. Votos a favor. 7 do Partido Socialista, 2 do BNG e FOT Plataforma de Futuro. Abstencións? Non hai abstencións. Votos en contra? 6 do Partido Popular. Queda, por tanto, aprobado. Segundo apartado da orde do día,
a actividade de control. Punto 7, dación de conta da relación de resolucións ditadas pola Alcaldía entre 1 de febreiro de 2021 e 19 de febreiro de 2021. Punto número 8, expediente 104-2021, dación de conta dos tipos impositivos de 2021 e da remisión ao Ministerio do Orzamento prorrogado para o ano 2021. Punto número 9, expediente número 41-2021, dación de conta da liquidación do orzamento de 2020. E punto número 10, expediente número 178-2021, dación de conta da xustificación da alcaldía de acordos contrarios a reparos e anomalías de ingresos 2020. Plantéxase a inclusión, que consta no expediente, a inclusión por urxencia, de un punto antes do turno de rogos e preguntas, que non foi ditaminado pola Comisión Informativa, posto que se plantexa neste pleno para a aprobación da súa urxencia da inclusión, é a proposta de convenio de colaboración marco para a encomenda de xestión do Obradoiro de Emprego Terras de Ouro 2021 dos concellos de Foz, Alfoz e o Valadouro ao Concello de Foz, expediente 174-2021. Ben, antes de proceder á votación de urxencia, desculpar o pouco tempo, informeivos pola mañá para que puderades mirar un pouco o expediente, pero certamente, bueno, un convenio de colaboración tamén requeríamos que nos chegaran as aprobacións dos outros dous concellos, é complicada un pouco a logística. Entón, nada, para incluir este obradoiro de emprego que creemos que vai ser moi positivo, pois paso por explicar, pero procedemos á votación para a inclusión de urxencia. Votos a favor. Queda aprobada a inclusión de urxencia por unanimidade. Ben, esta é a proposta de acordo para solicitar á Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia o obradoiro de emprego que denominamos Terras do Ouro 2021. No cal estaríamos incluídos, a parte do Concello de Foz, os concellos de Alfoz e do Valadouro. Creemos que son moi importantes os obradoiros de emprego porque ofrecen unha perspectiva de saída laboral a persoas que ou que non coñecen este oficio ou que realmente están sufrindo nas circunstancias nas que estamos actualmente, especialmente de crise económica, unha situación de paro e demais que sempre ven ben esta axuda e readaptarse nun novo nicho laboral. Comprende especialmente, basicamente, tarefas de desbroce, perdón, que me saltiu aquí un punto. Perdón, quería falar cos servicios técnicos, saliume a pagar en 43 segundos, puse calquer botón para cancelar, está me dando un erro. Disculpen, todos. Non sei se a todo o mundo lle sale ou non, ou son só eu na miña pantalla. Hola, disculpe, o erro que o está dando o programa ou... Pon a pagar en 23 segundos, puse cualquier botón para cancelar. Pulsa un botón da pantalla, porque ese suele ser un error que cando a pantalla está sin notar actividade, o tempo... Vale, vai salir... xa. Sí, perdón. Desapareceu o aviso. Desapareceu. Desculpa de todos, pero bueno, estas cousas ás veces suceden. Bueno, como retomo, como indicaba, pois creo que é moi importante para dar unha saída laboral e comprende tarefas de desbroce pois para insertarse nese nicho laboral. Entón traemos a aprobación esta proposta de acordo. O ano pasado pois solicitouse un obradoiro moi similar. Este ano volvimos reiterar esta solicitude e vamos intentar melloralo para acadar os puntos necesarios. Esperemos que se consiga porque sería moi positivo. Ten a palabra polo Partido Popular, Javier Jorge Castiñeira. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, nos tiñamos esas dúbidas. Nos creemos que o mesmo obradoiro que se solicitou o ano pasado.
tamén é ben certo o que dice vostede. Avísanos hoxe pola mañá de que vamos a votar a un obradoiro para aquí. Non se nos chama absolutamente para nada. E recordo, bueno, eu fago as mesmas palabras que me decía o señor Linares a mí. Non se pode traer documentación ou traer por urxencia estas cousas. De feito, votouse en contra, o Partido Socialista votara en contra dun obradoiro dual precisamente por estas circunstancias. Nós non vamos a ser así. Se ven un obradoiro que financia a Xunta de Galicia, benvido seña. Pero temos as nosas dudas, porque se no anterior ano non nos concederon, foi pouco puntuado este obradoiro con Alfoz, Valadouro e Foz, e volvemos a traer o mesmo obradoiro, non sei, eu creo que ou vamos a errar e caer na mesma pedra outra vez, tropezar, e vamos a ter os mesmos puntos, ou non sei, ou moito cambian as cousas. Eu, desde logo, creo que debíamos ser moito máis ambiciosos e buscar un obradoiro que tivese puntos, pois non vale nada, que seña moi bonito, pero si despois non puntúa. Eso lles pasou o ano pasado, e outros concellos tenen obradoiro, e Foz quedouse sin obradoiro. Entón, se volvemos a traer o mesmo, non sei, eu creo que temos o grandísimo risco de que volva a pasar o mesmo e de que nos digan que non. Entón, xa casi sería ridículo. Eu, bueno, estuve hoxe pola tarde botándolle un vistazo, e a non ser que haxa aí un cambio por mínimo, seguimos traendo que son traballos forestais para 20 alumnos, traballos forestais, seguimos elevando pois que o que se limpia pois é algún camiño municipal e dúas fincas municipales, unha en Cornería, que xa estaba naquel momento, e outra que é o Castro de Lelle. En Foz, polo menos que o que eu coñecía, non cambiou absolutamente nada. Entón, aí as nosas dudas. Nós, de todas formas, vamos a votar a favor. Vamos a votar como fixo o Partido Socialista con aquel obradoiro dual. Pero sí que é certo que, bueno, deixamos aí o aviso. Creo que se deberá ser moito máis ambicioso e espero que non volvamos a caer na mesma pedra, porque, ao final, poucos máis se traballou sobre o obradoiro do ano pasado, ou nada, a non ser que vostede mo explique, volvemos a presentar o mesmo e co risco de volver a caer e perder outro obradoiro e perder 2 anos por non facer absolutamente a nada neste, porque eu creo que é o mesmo que presentaron o ano pasado. Gracias, Javier, pola túa aportación. Ten a palabra Iago Villamil, polo BNG. Sí, gracias. Nós, evidentemente, estamos a favor dun obradoiro que, ademais, é interesante porque ten máis posibilidades de sair adiante, independentemente de cal sea a decisión final da Xunta, precisamente porque vai en colaboración cos concellos de Alfoz e Valadouro. É un obradoiro importante para o medio rural e para a conservación de pistas e para mellorar e poñer en valor algúns bens patrimoniais do concello. Por tanto, nos, como sempre, que se trae unha oportunidade de emprego e de formación para o Concello, vamos votar a favor. Gracias, Iago. Ten a palabra Víctor Couto, por Foz Plataforma de Futuro. Gracias. Por nosa parte, como ben falades todos, como cando se trouxo o ano pasado, nós tamén creímos que era algo convinte, beneficioso para os nosos veciños, para os concellos colindantes que están neste proxecto, porque creemos que é un proxecto que é ambicioso e que dá outras alternativas de traballo de futuro a certa xente que non ten unha saída ou que, como ben comentábamos antes, que non está traballando ou outra circunstancia que lle axudaría moito no día a día. Sempre que, como ben decía Iago, sempre que señen proxectos que aporten traballo ao noso concello, seña do sector que seña, nos tamén vamos a votar a favor. Esperemos que desta vez sí que vaya para adiante. Gracias, Víctor. Eu agradezco a crítica constructiva, supoño, de Javier no sentido de que hai que ser máis ambiciosos. Si ten a ben traducirnos algún criterio para aprobar os obradoiros de emprego por parte da Xunta de Galicia, si consigue
ter información e non la facilita, pois agradecería yo. Calquer tipo de proposta será ben recibida, en calquer obradoiro, canto máis ambicioso e máis fácil sexa para aprobación por parte da Xunta, será ben recibido. Espero que sea máis ambicioso que os obradoiros do 19 e do 18, que non sei cales eran, ou se solicitaran, creo que non. Creo que non había ningún tipo de obradoiro solicitado en tono positivo. Creo que é bon un obradoiro de desbroce, porque o obradoiro, ao final, é un ámbito formativo para persoas que teñan nicho de mercado, que teñan posibilidades laborais. Creemos que no tema forestal que está funcionando ben o emprego, que digamos, a madeira é un refuxio tamén económico, hai esas posibilidades de traballo e demais, a parte tarefas de desbroce e limpieza de xardíns e demais, e creemos que é positivo. Desde logo, calquer obradoiro coa mellor ambición de todas estamos abertos. O sea que ningún reparo para que nos lo traslades cando consideres oportuno, cando queiras. Estamos abertos a calquer tipo de proposta de obradoiro. Desde logo, queremos seguir optando a eles todos os anos, ainda que non nos concedan, seguiremos intentando. A palabra, Javier, polo Partido Popular. Sí, gracias, alcalde. Pero para iso ten que chamarnos, digo eu, non mandarnos o... Sí? Non se escoita? Non, que nas dúas direccións, ou chamar eu ou chamarme vostede. Non, debe chamar vostede, non, digo eu, porque aquí non se chama para nada, non se chama para o COVID, non se chama para nada. Eu facía xuntas de portavoces e chamaba eu aos seus compañeros. Está aí o señor Linares, está aí o BNG, está aí o señor... Cantidad de cousas aprobaron, o plan xeral, 1000 cousas aprobaron con xuntas de portavoces, pero vostede non chama nada. Vostede non chama nin dice nada, nin lle interesa. Pero claro, despois agora querlle botar a culpa ao resto de que trae aquí un obradoiro igual que o de outros anos. Non son eu o que dice como se puntúan os obradoiros, é que están as bases. Vostede sabe perfectamente que hai unhas bases, sabe perfectamente como se puntúan esas bases. E aprobaron os obradoiros de todos os concellos, nos aprobou o seu porque, pues non acertaron a hora de apostar polas cousas que puntuaban. Señor Villamil, o ano pasado xa era tamén con Alfoce, co Valadouro, o sea que non vamos a puntuar máis que o ano pasado, porque o ano pasado xa íbamos, non sei se vostede o sabía, xa iba tamén Alfoce e Valadouro. Entón, o sea, exactamente o mesmo. Non se traballou moito, non se chama a oposición, e, bueno, despois caemos nese risco. Eu encantado, mire, sempre que me chamou, fun. E cando queira, ali estamos, pero claro, ten que chamarnos. Gracias, Javier. Ten a palabra Iago Villamil, polo BNG. Non teño nada que engadir, gracias. Víctor, non sei se queres engadir algo. Sempre co chamei non, ainda recordo a primeira vez, recién chegado á alcaldía. No 2018, alegrome que cambiara de postura e que agora lle parecen interesantes os obradoiros. No 2018 e no 2019 non lle debía parecer, pero, bueno, vamos cambiar a solicitude para intentar mellorar esa puntuación. Hai máis anexos que vamos intentar cambiar a solicitude para intentar conseguir maior puntuación. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Terceiro apartado da orde do día, rogos e preguntas. Ben, punto de rogos, non sei se Juan Rivas, como ven sendo habitual, sí. Ben, ten a palabra Juan Rivas polo Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, o primeiro rogo. O CENIMA é un dos puntos máis visitados do Concello. Ali, aparte de estar ubicada a Oficina de Turismo Municipal, está a Mariña Virtual, a Oficina Municipal de Medio Ambiente, a Oficina Comarcal de Costas, a sede de ACIA e do Clube Náutico. O mantemento deste edificio corre a cargo do Concello. E o seu estado exterior está moi mal estado, está bastante deteriorado, cheo de manchas de humidade e con elementos de madeira desprendidos. Por lo que lle pedimos ao equipo de goberno que proceda á súa limpeza exterior antes de que empece a temporada turística. Gracias, Juan. Ao respecto, ainda que é un robo,
indicarche, alégrome que faigas un rogo sobre algo que estaba con falta de mantemento desde fai moitos anos, tamén cando estaba desgobernando. Este ano non, perdón, no Plan Único de 2020 vai unha partida de máis de 10.000 euros para arranxar toda a cuberta, toda a parte da madeira, toda a parte superior, en breves comenzarán, cando mellore un pouquiño o tempo, as obras. Está consignado no Plan Único do 2020, esas obras de arranxo, que empezarán en breves días. Non porque o pedides hoxe, porque xa estaban desde o Plan Único 2020, non vayamos confundirme. Moi ben, moitas gracias, algo que celebraremos cando teñan feitas. Gracias. Ben, o seguinte rogo, do mesmo xeito, seguindo nesta mesma línea, as rúas do centro urbano de Foz, e non tan do centro, como a Avenida Mariña, Álvaro Buqueiro, ou a Rúa de Lourido, na esquina con Corporacións, están cheas de verdín, ou con ervas, están perigosos para os viandantes, que denuncian esvaros e caídas por este motivo. Tamén hai varios parques infantís, que xa comentámoslo no pleno pasado, como o do Conde de Fontao, totalmente invadido de microervas, por lo que lle pedimos ao equipo de goberno que proceda a súa limpeza. Ahora mesmo estamos no campo da Cabana, hidrolimpiando todo, está quedando, penso que ben, bueno, vai limpiando rúa a rúa, evidentemente, ainda hai moito que facer. Perfecto, e o último rogo, coméntanos os veciños de Cangas que podría ampliarse o aparcamento da Areoura hacia os terreos que están afectados por unha línea eléctrica que pasa por esa zona. Por lo que lle pedimos ao equipo de goberno que trate de negociar os propietarios para que o cedan para o aparcadoiro. Ben, tomamos en consideración o seu rogo, rogos de Víctor Couto de Plataforma de Futuro. Gracias. Mira, nós teremos un rogo, o primeiro non é por ser repetitivo co tema, sino que é un rogo que nos acaban de enviar e procedo a emitirlo, xa que creo que os hosteleiros deste pobo confían na miña transparencia a hora de explicar as cousas. Entón, o seguinte rogo é, dende o Concello, vaise proceder a levar unha serie de axudas dende xa con diferentes actividades gastronómicas en diferentes fines de semana, concretamente en 4. As xornadas do arroz, da fava, das tapas, etc. Unhas xornadas ás cales están destinados uns aportes económicos en cheques para gastar no comercio de 200 euros, pero non en 200 euros xerais, senón en 200 euros divididas nas 4 xornadas, que corresponden a 50 euros por xornada. Entón, dende os hosteleiros deste noso Concello, rogan que se proceda á revisión desas cuantías para as xornadas, xa que van a invertir moito máis nos gastos da celebración desa xornada que do aporte que o Concello lle vai dar. E que, por favor, se proceda a dar unha cuantía equitativa coas xornadas que o propio ACIA ou o Concello quere levar a cabo e que se explique por que se dá esta cuantía. O rogo é complicado xa de xestionar. Aí, ao final, aí xa me perdí un pouco. A ver, non, o rogo é simplemente que rogan eso, que se proceda a revisión das cuantías que se están destinadas para estas xornadas gastronómicas, xa que son, lóxicamente, incoherentes e que se proceda a unha valoración real destas aportacións. Estáse deseñando o plan todavía. O sea, non hai nada fixo, nin unha cuantía fixa, nin ver como son unhas xornadas ou cando comezan ou como é a circunstancia. Estamos falando cos hostaleiros, evidentemente. Depois traduciremoslo a todos os membros do goberno. Hai distintas reunións e demais. Non hai nada definido nin nada fixo. Así que, nese sentido, o rogo non hai cabida ou tal, porque estamos todavía na definición da circunstancia, vamos. O sea, que non é exacto, digamos, o contido do rogo, porque todavía non está eso definido. O que sí estamos traballando e botándolle horas para intentar axudar a hostelería que o necesita. En canto se abra mañá, pois pode comenzar a funcionar. Se terías outro rogo, Víctor, non?
Turno, por tanto, de preguntas. Juan Rivas, polo Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver a primeira pregunta. Temos queixas de traballadoras do SAF de Foz de que aínda non as vacinaron, cando outras de outros concellos da Mariña si xa o están. O Partido Popular de Foz, preocupado, interesouse por este asunto e parece ser que en sanidade non teñen a listaxe de Foz, o que nos parece algo bastante grave. Mandou o Concello de Foz a listaxe que lle pediron dende a Consellería. E se a mandou, por que non se agilizou dentro do Concello para que esa listaxe chegue a sanidade e poder vacinar antes as traballadoras do SAF? A mí o que me parece grave é unha circunstancia. A mí o que me parece moi grave, e nesto sí que vou empregar un tono enfadado, é que se Sanidade non ten unha listaxe, non se poña en contacto co Concello de Foz inmediatamente para solucionar ese asunto. Porque si se enviou a FEGAMP como corresponde. E non sabemos cal é o problema. O que ten que facer Sanidade, e que me lo traduciu, por favor, decido desde o Concello, é que se hai algún erro ou non chegou esa comunicación, que por favor non lo diga, porque nós enviámola en tempo e forma. Se non lle chega a Sanidade, o que ten que facer é poñerse en contacto co Concello ou co FEGAM, e que non lo digan. Pareceme moi grave que se use políticamente ou se use a terceiros para indicar un problema administrativo que terá a Xunta, terá a FEGAM ou non sei quen o ten. Pero pareceme moi, moi grave. Eso sí que me parece moi grave, é moi serio, porque estamos falando de vacinas. Así que o que lle pido, por favor, é que lle diga a quen lle traduciu eso que cambie a forma de actuar, que mude e que use a lealdade administrativa, que é o que corresponde. Eu, desde logo, mañá a primeira hora poñereime en contacto con Sanidade para consultar ese mesmo punto. O que ten que facer Sanidade é que, se non ten constancia diso, é poñerse en contacto co Concello de Foz. A primeira cousa. Ben, a segunda pregunta. O outro día, vostede, o señor alcalde, anunciou que o delegado do Goberno se comprometera a iniciar os estudos do acceso central a Foz. E tamén falaba no seu día de que calquera proposta de modificación do tráfico debería estar avalada por un plan de mobilidade. A nosa pregunta é a seguinte: está o Concello facendo xestións do acceso central sin ter antes as disposicións do plan de mobilidade que está en execución? Bueno, estamos facendo xestións co terceiro acceso central a Foz, coas rotondas de Cangas, coa rotonda da Corredoira, cos servicios a costas, con todo iso e con moito máis, desde o minuto 1 que chegamos ao Goberno, e vamos a seguir facendo. E parecenos fundamental facer un estudio de mobilidade, e desde logo tamén nos parece fundamental ter un terceiro acceso central a Foz. E como nos parece moi importante facer un estudio de mobilidade antes de actuacións tan pouco estudiadas como poñer dúas calles ao mesmo sentido, dirección Burela, por eso o encargamos, o solicitamos, está en proceso de redacción, como vostede sabe, con toda a colaboración de todos os partidos políticos, ademais de outros organismos municipais, como ACIA, comerciantes, asociacións de veciños e demais. Parecenos todo moi importante. Ben, pero estou vendo que non me está respondendo. Aí contestei. Seguinte pregunta, Juan. Non me contestou a pregunta, señor alcalde. Terceira pregunta. A Asociación de Veciños de Marzán tiña previsto facer un novo centro social. O anterior goberno municipal cumpleu co prometido e financiou a redacción do proxecto, posto que o Partido Socialista se comprometera en campaña a financiar a súa construción con fondos da Diputación de Lugo. Pode informarnos o goberno municipal e explicarnos que xestións fixeron neste senso? Sí, por suposto que sí. No seu momento existía ese financiamento da Diputación de Lugo gracias á ambición do Partido Socialista. Un financiamento importante, creo recordar que eran máis de 200.000 euros para financiar esa construción, cunha ubicación determinada, que era en Marzán, no parque, antes de aprobar o Pexón, que nese momento era viable facelo aí urbanísticamente. Ese financiamento estaba consignado nunha anualidade. Se vostede tende de presupostos, comprenderá que non se van a esperar 3 anos cun diñeiro apartado financiando ano a ano, senón que hai outros compromisos da Diputación de Lugo con todas as veciñas e veciños da provincia. Nese punto estaba ese diñeiro consignado no momento en que o PP estaba gobernando e non axilizou o procedimento para obter eses terreos, a parte do proxecto de construción que vostede indica. De eso son coñecedores todos os veciños de Marzán e, sobre todo, evidentemente, a Asociación de Veciños de Marzán.
Turno de preguntas para Víctor Couto, por Plataforma de Futuro. Nada, por nosa parte, nada que engadir. Ben, pois moitas gracias. Boa noite a todos. Hasta logo. Hasta luego.